Comenzamos o pleno. Boa tarde a todos e a todas e benvidos a este primeiro pleno do ano 2023. Este pleno consta de 4 puntos, sí, de 4 puntos. 4 puntos, exactamente, 5 puntos na orde do día, que son o primeiro a aprobación da acta da sesión anterior e, por lo tanto, bueno, votos a favor da moción. Bueno, da moción. Hai algunha consideración que facer sobre a acta en cuestión? Si hai algunha modificación que facer, si hai algún erro que subsanar, algo que este erróneo ou non. Alguén ten algún grupo político que ten algo que alegar ou indicar? Non. Entón, polo tanto, sometemos a votación a acta. Votos a favor? Unanimidade. Grazas. Pasamos ao segundo punto de orde do día, que é o expediente 1421-2022, aprobación da cifra de poboación 1 do 1 do 22. Pois ben, teñen vostedes a documentación, como dicía, teñen vostedes a documentación, a cifra real de habitantes que nos indica 1 de xaneiro de 2022 no Concello de Barbadás, insisto, 1 de xaneiro de 2022 é de 11.061 habitantes. Quero reseñar que a poboación a día 9, que foi a última data que recabei, era de 11.256 habitantes, sinalar que a 31 de decembro do 22 era de 11.252, a 31 de decembro do 21, 11.113, e a 31 de decembro do 20, 11.075, e a 31 de decembro do 19 era de 11.178. Pois ben, o que quero destacar precisamente é que houbo de novo un incremento importante de poboación, que o único ano no que houve un descenso relativamente importante foi o do ano no que se iniciou a pandemia, que baixamos de 11.178 habitantes a 11.075, pero a partir de aí, de novo, retomamos a senda do crecemento, e que é sostible, ademais, porque non é relevante, pero sí que é indicativo, que en 9 días do ano 2023 medramos xa en 4 habitantes. Como o Partido Popular preguntou no seu momento en como sería ou cal era o motivo para esta diferencia, justifiquei e argumentei que hai expedientes que están en curso, expedientes de, por exemplo, de justificación de estranxería, que teñen que aportar documentación, expedientes nos que ademais tamén hai que acreditar documentación, expedientes nos que hai cambios de municipio, de domicilio, e iso é o que nos informan, o que me informan desde estadística, que pode ser que motive esta diferencia. Non sei se hai algunha pregunta que facer ou non. Bueno, hai un turno de intervencións, evidentemente. Alguén? Simplemente darlles un dato que apareceron nos xornais, non sei se vostedes ven as estadísticas, bueno, que se saca o Instituto Nacional de Estadística todos os anos, o Instituto Galego, non sei, a información viña no xornal na Voz de Galicia, que somos, con relación ao tema dos habitantes, para darlles un dato, somos, creo que dos 4 ou 5 concellos debe haber aquí en Ourense os que menos inversión por habitante temos. Non, bueno, despois. Entonces é para darlles o dato de que somos un concello con moitos habitantes, un orzamento raquítico que fai que a inversión por habitante pois nos salga, xa digo, dos 4 ou 5 que menos é dos que menos de Galicia. Moitas gracias. Gracias. Alguén, o Bloque Nacionalista ou Fina? Fina primeiro. Sí, nada. Perdón, boas tardes a todos e a todas, que xa iba a empezar a falar sin saludarvos. E nada, dicir que sí, que en Barbadás aumentouse a poboación, non é un aumento moi grande, podía ser máis, o motivo por o que non é máis é por os
por as cousas derivadas da pandemia, porque as persoas cambiaron hábitos, antes preferíase vivir en pisos, ahora estáse volvendo ao rural. No noso concello de Barbadás, pois temos pouca oferta dentro do rural, por iso realmente outros concellos como San Cibrao, e outros moitos, Paderne, creceron moito máis que nós, incluso Toén, por o tema da venta de casas. Nada, decir que tamén o que dixo o meu compañeiro Ramón, ten toda a razón do mundo, crecemos en 100 e pico, case 200 personas, pero os nosos orzamentos siguen igual de pequenos, entón, canto máis crezamos coa mesma cantidad de diñeiro, máis problemas vamos a ter para servir a todos. Había que traballar nese campo de conseguir máis diñeiro para o noso concello. Moitas gracias. A vostede, doña Fina. Don Serafín. Sí, nada, moi breve. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, nós podemos concordar con algunhas cuestións das que verten os compañeiros dos grupos da oposición. Se hai algunha que relativa pois a pandemia, o incremento, o descenso de poboación, vou explicar despois na defensa da moción que traemos, e que onde se constata que efectivamente pois as cidades si perden, pero tampouco o rural medra de poboación, os que un pouco poden medrar son os concellos da periferia das grandes cidades, pero a pandemia tampouco fixo que efectivamente pois o rural se enchera de xente como sería de desexar, pero bueno, en todo caso non é unha cuestión tampouco para matizar en este momento, e o explicarei despois na defensa da moción, e nada máis, gracias. Moitas gracias. O Partido Popular ten algo que sinalar? Nada, boa tarde. Simplemente unha cuestión de matiz nesas noticias que salen nos xornais, por suposto que estamos ao día delas, por contestar un pouquiño ao compañeiro de Compromiso, pero sí que hai que decir en que iban esas inversións, é dicir, porcentualmente, número de habitantes, volumen poboacional, é dos concellos de Galicia que menos inversión fai en políticas sociais por habitante. Iso é o que marcaba a prensa. Pero hai que dicir que en políticas sociais. O resto xa sabemos que é así, pero en políticas sociais sorprende, nun goberno socialista. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias a vostedes. Hai un informe, un pequeno informe, hai unha pequena estadística que fixo o técnico de Administración Xeral que teño en riba da mesa. Non é ahora mesmo oportuno recollela ou collela, pero acredita que somos o concello da provincia, dos grandes concellos da provincia, que menos ingresos ten por habitante. Cando remate o pleno, si quere, entrégolle ese pequeno recuadro, poderán ver, e iso derívase dun feito sinxelo. Levamos 8 anos sin incrementar impostos neste concello. Mais digo, hai 7 anos reduciuse o IBI. Reducironse os valores catastrais, como todos vostedes saben. Por lo tanto, eso mermou os ingresos deste concello. Si non recordo mal, en prácticamente 400.000 euros. Si houberamos mantido ese tipo de valor catastral, pois evidentemente non serían 400.000 euros nese ano, sino que serían 400.000 euros hai 7 anos, hai 6, hai 5, hai 4, hai 3, hai 2 e hai 1. Esos son 3 millóns de euros, ou casi 4 millóns de euros, se non multiplico el 400.000 euros por 7 anos son 2.800.000 euros. É unha cuestión completamente diferente. É certo que podemos tamén subir as tasas, non é cuestión, é os impostos, non é cuestión deso. Cando se fala de investimento, falase do orzamento do concello, outra cousa é conseguir o que son subvencións. Aquí, isto tampouco se trata dun debate, trátase de aprobar a cifra de habitantes deste concello. Votos a favor? Home, isto non é unha proposta da alcaldía, non sei se é unha moción, non sei se isto dá debate, non sei. A proposta da alcaldía, propoño, tal. A verdade que non sei se isto procede expediente, aprobación, é aprobación. É unha aprobación, pero non é unha moción. Non hai problema en que prosigamos debatindo, non hai problema. Vamos a ver.
Isto ben é un punto de orden do día. Por lo tanto, ten que ter intervencións, se se quere ou non. Punto, é pelota. Sea do goberno ou sean mocións dos grupos da oposición. Eu non sei, ou cambiaron as leyes agora ou... Por favor, interveña. Por lo tanto, é un orden de, o sea, un punto de orden do día e se queremos debatilo, debatímolo. Puxen o reloxo. Non concordo con vostede o que acaba de dicir, porque vou a dicir unha cousa. Mais ou menos con a poboación, como ten o Concello do Carballiño, Sí. non pode dicir vostede que subindo impostos que se solucione o tema. Non. Porque a ver se vamos chegar de 7 millóns que temos a 10 millóns. Entonces, se esa é a solución, esa non é a solución. O problema do noso Concello é que somos un Concello atípico. Non somos o Carballiño, non somos Xinzo, nin somos Verín, nin somos o Barco de Valdeorras, cabeceiras de comarca. Somos un Concello como o barrio do Couto. Só que quedamos fora bueno, podíamos ser como a Toén ou como a Pereiro, pero bueno, como se creceu a Valenzá desa maneira que medrou, pois convertímonos nun barrio de Ourense. Pero temos o problema que non temos ningún polígono, nin temos ingresos por outros lados. Entonces, o Pereiro, con 6.000 e pico habitantes, ten casi o noso orzamento. Pero creo que non hai ningún millón de euros de diferencia. Ese é o problema que ten este Concello. E os gobernantes deste Concello, ou quen este a cargo, a única solución que ten é conseguir cartos de outras administracións poñendo encima da mesa o atípico ou o feito diferencial que ten o noso Concello con relación a outros. Non pode ser subir impostos, porque nunca hai subindo impostos, o sea, canto tendrían que subir os impostos para chegar ao orzamento do Carballiño? Madre mía. Entonces, o único que nos queda, xa que non temos ingresos por outro lado, é conquerir cuartos de outras administracións, indo alí e dicíndolle, miren, nós estamos separados de Ourense, porque somos un concello distinto, pero temos este nivel de poboación. E non temos ingresos por outro lado. Necesitamos cartos, pero ese traballo de quen está na alcaldía. É o que hai. Ese é o meu razonamento, vamos, que poñelo aquí encima da mesa. Porque ese é o grave problema que temos aquí, comparado con outros concellos con noso nivel de poboación. Os ingresos son raquíticos. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Fina. Don Serafín. Ya que non tiña pensado en intervir, pero bueno, un pouco por a colación do que está dicindo o portavoz de Compromiso. Sí, é certo, é dicir, Barbadas medrou como un barrio máis da cidade, foi a expansión que pudo ter a cidade de Ourense xa fora do territorio do propio Concello de Ourense, e iso implicou pois, un medro poboacional pois, moi evidente, e, bueno, e como foi, que é cuestionable, pero, bueno, é como foi. Ao respecto do que se fala, bueno, pois ten razón o señor alcalde cando fala da rebaixa do IBI e cando, se queremos comparar concellos con outros concellos ou o noso orzamento, é unha cuestión moi evidente que temos manexado en outras ocasións, que é, pois, que non hai unha zona comercial, que non hai unha zona industrial, que non hai un número de empresas importantes neste concello que realmente coticen tamén por a súa actividade, como poden ter o Pereiro, pode ter San Cibrao, pode ter 40 concellos que hai na provincia que poden ter un movimento económico a ese nivel distinto que temos nós. Entón, ese tamén é unha das cuestións que non é baladí ao respecto a hora de comparar os orzamentos dos distintos concellos. Nada máis, grazas. Moitas gracias. O Partido Popular ten un turno de palabra. Sí, gracias, señor alcalde. A ver, é certo todo o que estamos a decir, me refiero na parte da oposición, sobre todo de cando fala o compañeiro Ramón de que somos un concello atípico. Lógico, somos un concello atípico, e para eso temos que por varios exemplos de concellos que están á mesma altura a nivel poboacional, como é o caso do Carballiño, como é o caso de Xinzo, como é o caso de Verín, como é o caso do Barco, a ver, concellos gobernados por socialistas, e consiguen institucionalmente. O problema é que somos un concello atípico porque temos un alcalde que ten moi pouquiño peso institucional, xa non só dentro do seu propio partido, sino a nivel institucional, porque os ingresos nos los tenemos que procurar. Como nos los procuramos? Se non facemos políticas para acadar eses ingresos no noso territorio, temos que abrir as portas, petar nas portas do resto de institucións, xa non só as que gobernan os socialistas a nivel nacional, sino
autonómicos e provinciais. Que pasa? Non hai peso institucional e as cousas fanas mal. Entonces, gustaríame saber por que Carballiño, por que Xinzo, por que o Barco, por que Verín, e incluso un concello máis pequeno como é Allariz, consigue nestas administracións. E é por o peso que teñen os seus gobernantes. Ese é o atípico que temos en Barbadás. Nada máis, gracias. Solo para hacerlle un pequeno comentario sobre o asunto. Este alcalde leva chamando e mandando escritos á Deputación e á Presidencia da Xunta de Galicia desde o mes de xuño. Estamos chamando semana a semana. Escritos non, porque xa non sirven para nada. Incluso o señor presidente da Deputación ten un WhatsApp meu do día antes de Noiteboa, felicitándolle o Nadal, e cando lle pregunto cando me recibe, xa non contesta. Me poden trasladar aos diputados provinciais. Así, o que non vou é plantificarme diante da porta do señor presidente da Deputación. Eso é certo. Pero bueno, dito eso, o que quero trasladar é unha cuestión. Carballiño, por exemplo, ten polígono industrial, ou dous, se non lembro mal. Allariz ten polígono industrial, se non lembro mal. Verín ten polígono industrial. O Barco de Valdeorras ten polígono industrial. Nós, este goberno, ten un informe, o señor alcalde tamén, riba da mesa, sobre que temos que facer para conseguir un polígono industrial, cales son os condicionantes, cal é a nosa xestión. Estamos neso. Algo que o Partido Popular durante 28 anos non fixo. E simplemente se dedicou a especular. É unha realidade. Nós levamos 8 anos, estamos traballando nese ámbito, esperamos poder conseguir xestionar ese polígono industrial, que sí que sería o que nos daría os ingresos, seguramente. Estamos neso, é o que podo decir. Pero, ademais, estamos facendo o esforzo adicional de non incrementar nin taxas nin impostos. Que xa non é simplemente non incrementar taxas e impostos, sino que é deflactalos. Para que non entenda, quer decir, é reducilos desde o momento en que hai inflación e sin subir os impostos e as taxas deste concello. Así, non teño máis que decir. Votos a favor desta proposta? Unanimidade. Pois moitas grazas a todos e a todas. Pasamos ao punto número 3, que é o expediente 2023, moción do BNG a prol da construción de vivenda pública no Concello de Barbadás. Ten 5 minutos. Ben, o sentido da moción vai ser... Si, ben, o sentido da moción que presenta hoxe aquí o BNG a debate, pois vai, como reza o seu título, en instar a Xunta de Galiza a construción de vivenda pública no noso concello. Dicir que se Barbadás contase cun stock asequible de vivendas en régimen de alugueiro ou dun parque público de vivendas de protección oficial, facilitaría que fronte á grave crise económica que nos machaca e nos afecta como sociedade, pois os mozos, as mozas, os estudiantes, as familias traballadores, moitos delas hoxe precarizadas pola situación, e mesmo familias en situación de vulnerabilidade social e risco de pobreza puideran acceder a ese dereito que recolle a sacrosanta Constitución como un dos dereitos, que é unha vivenda digna, pero como realmente non temos ese stock de vivendas públicas, ese régimen de alugueiro, non temos esa situación, por desde logo estamos cunha situación de precariedade a ese nivel, non? Lembrar aquí unha información que eu creo que xa en algún momento vertín nesta institución relativo a un informe do outono do 2021 do Consello Económico e Social de Galiza que cifraba en preto de 700.000 galegos e galegas en risco de pobreza ou exclusión social. Onde irá esa cifra a partir de outono do 21, non? E, bueno, decir que Ourense como provincia ten as pensións, ten os salarios máis baixos do Estado, eso sí, o IPC por riba da media, e os alugueiros tamén os máis caros de Galiza. Polo tanto, tentando fuxir de discursos paralizantes de que si temos ou non como administración local competencias en materia de vivenda, que hoxe nos ocupa,
o que temos que tomar son realmente cartas no asunto, senón corremos risco de perder poboación, porque acabamos de falar no punto anterior do medre, pero é un medre absolutamente ridículo para un concello como Barbadas que deberá medrar noutras tesituras se realmente tuéramos unha serie de servicios, unha serie de condicionantes sociais e tamén o respeto da vivenda que posibilitara que a poboación medrara, non? E correr o risco de perder esa poboación, como digo, pois en beneficio de outros concellos, pois onde a vivenda sexa máis asequible ou realmente haxa un stock de vivendas de alugueiro maior do que temos en Barbadas. Bueno, pretendemos aquí hoxe de Domenegá pois debullar unha serie de alternativas técnicas. Nos traemos un acordo para votar na moción e é un acordo que ten, digamos, o contido exclusivamente político, que é o que imos votar, pero realmente, bueno, pois nos permitimos, por decir así, a dilixencia de lanzar unha serie de propostas que entendemos que puideran, digamos, plantexar debate e, en todo caso, abrir os ouvidos ao respecto tamén da Consellería de Urbanismo e que realmente puideran dinamizar este sector da vivenda pública, non? E nese sentido, pois, bueno, unha das propostas que xa digo, nos lanzamos unha proposta política, estas son cuestións técnicas que eu non me atrevo tampouco a concretar, porque finalmente é posible que algunhas delas non fose posible materializalas, porque houvese que modificar o PSON, porque xa é esgotado, ou houvese que facer determinadas cuestións que impedisen no corto prazo algunha destas cuestións. Pero neste sentido, unha das propostas que traemos pois é a de que o propio Concello pudera mercar parcelas para conquerir chan de dominio público, no que despois ceder a propia Administración Autonómica a Xunta para a construción desas vivendas de protección oficial, como se fixo, como se pode ter reservado terreo para o Instituto, se pudo reservado terreo para o Centro de Saúde, etc. etc. Pode ser unha das cuestións. Que xa digo, a mellor, imposibilita o PSON actual. Ou naquelas áreas de reparto pendientes de executar no PSON actual, pois plantexarse a posibilidade, estudiar a posibilidade técnica, se fose viable, de chegar a un acordo cos promotores que desenvolvan esas áreas para que cando se lle conceda esa licencia definitiva, o mesmo que quedan X zonas verdes que establece a lei, X metros de baixo para non sei que, X metros tal, pois que determinados pisos destes que se van a construir nesa área de reparto pois realmente xa foran de protección oficial e puderan beneficiar pois estas economías máis delicadas a nivel de Barbadas. Entón, xa digo, son propostas técnicas que non quero pechar porque quedan un pouco así en aberto. Nos o que realmente defendemos é a proposta que votamos que traemos no acordo, pero son cuestións que eu creo que puideran pois, polo menos, mover fichas dentro da Consellería de Urbanismo para que realmente estas cuestións se puderan mover, se efectivamente é posible, sin modificar o PSON, que hoxe xa está esgotado, que o mellor houbera que plantexarse unha modificación do PSON, e iso, evidentemente, lastraría e ocuparía unha cantidad de tempo importante. Pero rematando, Sí, de acordo, continuo na segunda intervención. Gracias. Grazas. Ten a palabra o voceiro do Grupo Mixto, a súa voceira. Moitas gracias. Vamos a ver, a moción hai que aprobarla, porque isto non se pode votar en contra. Pero eu fagolles unha reflexión. Miren, hai que baixar a realidade. Este Concello, antes de primeiro que non temos xa nin solo para eso. Porque, bueno, a programación que fixeron os gobernos anteriores é que nin polígono, nin suelo para isto, nin para outras cousas. O que ten que facer o que este no goberno deste Concello, tanto alcalde ou alcaldesa ou quen sexa, é ir todos os días ás portas das administracións a petar, a buscar cartos, que nós non os temos, salvo que queiran subir os impostos. Pero mi madriña, onde tendrían que subir os impostos? Mire, temos unha escola de música raquítica, temos unhas piscinas raquíticas, temos unha casa de cultura raquítica, co seu auditorio. Temos unha sede da policía local de pena. Temos unhas oficinas municipais nun sitio inaxeitado. Temos un polideportivo escaso. Temos yo que non temos centro de día nin instituto.
Eso, a día de hoxe, é o que necesitamos pedir xa. O primeiro. Entonces, esa é a realidade. Que sí, construción de vivenda pública, pois claro, tamén. Pero primeiro que temos que servir aos nosos cidadáns é con isto. Porque vanlle dicir na Xunta que vivenda pública xa promocionan en Ourense, que está aí a 2 minutos. Entonces volvemos ao que estábamos falando antes dos habitantes. Os gobernos de Barbadás non aproveitaron o boom deste concello cando medrou para poñer as bases desto todo. Hoxe, isto é un problema conseguilo, porque non temos nin sitio para ofrecer para facelo. E os gobernantes que viñeron despois, o único que se dedicaron foi a xestionar máis ou menos o que hai, pero sin conseguir nada. Esa é a realidade. Eu non quero criticar aquí a ninguén, nin personalmente, nin nada. Pero a realidade é esa. A realidade que temos este concello é este. É un concello que, dentro de un ano ou dous, como sigamos con esta dinámica, pásanos a Llarillo, a Pereiro, que a mitad de habitantes en orzamento. Así de claro. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Fina. Se non quedanlle... Sí, un minuto. Bueno, decirlle a señor Sarín que a idea é boa, pero irrealizable. Irrealizable porque, vamos, non temos, como dice o meu compañeiro Ramón, diñeiro para cousas que xa temos feitas, que se nos quedan obsoletas e instalacións que non temos como para facer viviendas públicas. Sinceramente, eu estaría encantada que se fixeran en Barbadás viviendas públicas, estaría encantada que se fixera todo o que se necesita, pero a realidade é que isto non vai ser posible, porque, mire, o goberno actual, o de hace 4 anos, é un goberno de mantenimiento. Nun goberno de mantenimiento non se crea nada novo, simplemente o diñeiro que temos é para ir tapando sitios, e tapando uns e destapando outros, porque realmente non chega nin po que temos. Entonces, un goberno de mantenimiento propoñer desto, bueno, pues eu creo que por si solo se cae. Gracias. Grazas. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Buenas tardes a todos y a todas. Me quedo con lo último que dijo doña Fina y que tiene toda la razón del mundo. Un gobierno de mantenimiento. Sí, verdad. Non me interrumpan, por favor. A ver, puedo admitirlo. Un gobierno de mantenimiento. Mire, señor Sarín, esto es una moción de un brindis al sol. Sabe que mañana se debate, mañana día 13, en el Concello de Ourense esta misma moción, lo que pasa que dirigida al Concello de Ourense, usted lo sabrá, es una moción que han presentado en los dos concellos, pero bueno, yo realmente no sé si sabe el BNG de Barbadás, vamos a decirlo así, que es el registro de demandante de vivienda de Galicia, sabe lo que es, ¿no? ¿Usted sabe cuántas personas de Barbadás están inscritas en ese registro de demandantes de vivienda? Lo saben, se lo digo yo, 6 personas de Barbadás. La Xunta construye viviendas de promoción pública naqueles concellos nos que se concentra a demanda das mesmas, acreditando a través de registro de demandante de vivienda de Galicia. Ao día de hoxe, en Barbadás, só existen 6 demandantes inscritos no registro acabo de decirle, de demandantes. Por outra parte, a Xunta apoia os concellos de menos de 20.000 habitantes para que poidan conformar un parque público de vivenda en alugueiro da súa propiedade. As axudas do programa de rehabilitación de vivenda de titularidade municipal acadan o 90% do custe, con un máximo de 40.000 euros por vivenda, 48.000 se están en ámbito histórico ou de Camiños de Santiago. Finalmente, este ano haberá unha convocatoria de axudas para a construción de vivendas para alugueiro por parte de promotores públicos como concellos ou empresas municipais con axudas de 50.000 euros por vivenda. Finalmente, son falsos os datos que dan vostedes na moción que traen de execución orzamentaria que indica o BNG na súa moción. En 2021, o Instituto de Vivienda e Solo executou o seu orzamento un preto de 84%, nun porcentaxe superior ao que se acadaba na etapa do bipartito. Esos son datos que nos traslada a Xunta. Sabe que hubo axudas para o alquiler de vivenda, 13 millóns de euros, importe máximo de arrendamento para concellos
que poden chegar, si son de categoría 1, como a 7 ciudades, de categoría 2 ou de categoría rural, de 600, 500 ou 400. O 2 de enero saliu a axuda hasta o 5 de maio e poden pedir ás persoas que unha axuda de 300 euros mensuales para o pago de alquiler ás persoas cuya renta non supere 3 veces o IPREN, 24.318. La ayuda será del 50%, lo que decíamos antes, 600 euros para las ciudades grandes, 500 para ayuntamientos de la zona territorial 1 y 400 para ayuntamientos del rural. Ayudas por 12 meses con opción de un máximo de hasta 5 años. Más de 11.600 menores de 36 años solicitaron a la Xunta el incentivo de 250 euros al mes para el bono de alquiler. A ver, ayudas que está dando la Xunta, ayudas que pueden los vecinos de Barbadas pedirlas y que pueden, a ver, la gente joven los ha pedido. De hecho, va a ser por 2 años. Sabe que la Xunta este año va a meter 11 millones otra vez en presupuesto porque la ayuda para los jóvenes hasta los 35 años es por 2 años. Entonces, a ver, ustedes me traen una moción que no tiene ni pies ni cabeza, es un brindis al sol, que realmente no tenemos suelo. ¿Me quiere decir que han hecho en 8 años? Usted ha estado 4 años gobernando aquí con el Partido Socialista. Todas las iniciativas vienen a última hora, cuando las elecciones están en mayo. Dígame qué tenemos que hacer. Usted... Ten que rematar, van Nada, 3 minutos. Van 4 sigo... minutos. Van 4 minutos cando son 3 na segunda intervención, na intervención do defensor. Do defensor non, do que replica. Replicante. Sigo en la siguiente, no sí, se por preocupe. favor. Ten a palabra a tenente alcaldesa, dona Victoria Mamoré. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, como falaban algúns de vostedes, a cuestión da vivenda de protección oficial tamén é unha cuestión que está moi relacionada cos servicios sociais. Entonces somos a través dos servicios sociais onde temos que facer esa sondaxe de as persoas, bueno, non sei se esa sondaxe se corresponde coa que presenta a voceira do Partido Popular. Podemos facer unha sondaxe máis pormenorizada no propio Concello a través do servicio das dúas traballadoras sociais para saber exactamente cual é a demanda que existe de vivenda de protección oficial pois para esas persoas que están en función da renda, de familia numerosa, vulnerabilidade, violencia de xénero, bueno, todas esas cuestións que vostedes coñecen. E esa é un pouco a proposta nosa de cara a esta iniciativa do Bloque Nacionalista Galego, que independentemente de que eles propoñen e instar a Xunta a facilitar os trámites para crear vivenda de protección oficial, pois podemos intrincalo todo deste xeito de tal forma que sexa realista a petición. Entonces, porque claro, o Instituto Galego da Vivenda só temos que facer unha proposta realista e concreta dicíndolle pois existen 25 solicitudes, ou mellor son máis das que ao mellor se presentaron porque non existe a información suficiente. Moitas das axudas das que fala vostede, señora Chelo, son axudas que veñen tamén a través de axudas estatais, do Plan de Vivenda Estatal, que logo se habilitan nas diferentes comunidades autónomas e se lle ofrecen aos xóvenes, aos ciudadanos en situación de vulnerabilidade, etc. Non é un invento do señor Rueda nin do señor Feijóo. Bueno, aquí temos algunha novidade nas últimas semanas sobre a área de reparto 4, porque se vai a retomar o desenrolo deste polígono, é unha nova destes últimos días, entón, ao mellor, podemos consultalo unha vez que nos reunamos, que xa que o Concello forma parte da Xunta de Compensación que vai a participar no desenrolo deste polígono, podemos plantexar este tipo de cuestións. Ao mellor, non o sei, estas son cuestións técnicas que se poden ter en conta porque este goberno, o PSOE en concreto, nunca estuvo de acordo con esas cesións que se facían, cesións de, como decía o compañeiro Serafín, cesións de baixos que ao mellor non son interesantes, ou cesión de zonas verdes, ao mellor aos concellos interésalle máis, eso temos que falar cos técnicos, pois a cesión de alugueiro, ou sea, de vivenda pública, ou cesións de outro tipo de cesións que non sexan as propias do proceso do momento de especulación urbanística que protagonizou o Partido Popular durante 28 anos.
Decirlle tamén que existe outra variante que é a vivenda de promoción autonómica, como ben vostedes saben, que se contrapón a vivenda privada. Rematar. Vale, bueno, pues sigo explicando a segunda intervención, gracias. Ahora, don Serafín ten 3 minutos. Sí, vou reservar o último minuto para contestar un pouco os grupos, o resto dos grupos, e vou intentar rematar a miña intervención. Bueno, o Concello debe petar en todas as portas, debe articular os mecanismos posíveis, os que ven de reseñar o BNG ou os que se consideren, para que o tema que se nos ocupa, o de ter vivenda pública, non só quede no papel ou que aprobemos hoxe aquí ou non, sino que se materialice no futuro máis inmediato para beneficio de quen menos ten. E que finalmente Barbadas dispoña dese parque público de stock de vivenda accesible tamén en réxime de alugueiro. A provincia de Ourense ten un parque de vivendas edificables de aproximadamente 249.000 vivendas, pero en unha de cada 4 xa non contesta ninguén. Resulta traumático, non sei o adxetivo, poden por vostedes o que queiran, que se nos faga moitas veces de noite na maioría das nosas aldeas, dos nosos lugares, das nosas vilas, e que non haxa unha luz na maioría dos domicilios. O Ourense deshabitado ronda o 24% do seu parque de vivendas. A media galega está no 19,40 e a do Estado no 13%. Nós sempre a cola do malo, pero non é por normas divinas, por as políticas que a administración, neste caso a Xunta, que ten as competencias sobre vivenda, pon por riba da mesa. Dio o presidente da Federación Galega de Inmobiliarias, non o dio BNG, e eu comentei un pouco antes, a pandemia non consolidou a volta rural, como moito os concellos próximos ás grandes cidades, e a Galicia interior é cada vez máis vaciada. Estas cuestións axudan tamén a inacción da Xunta de Galicia cando deixa de executar, ainda que a portavoz do Partido Popular digo o contrario, nos orzamentos do 2021 o 60% das partidas destinadas á vivenda. Isto, lógicamente, xa non o di a Feguén, digo o BNG, pero é perfectamente constatable. O goberno local debe actuar no sentido que considere, pero sempre no camiño de facilitar o acceso social á vivenda en Barbadas para aqueles sectores antes reseñados ou familias desahuciadas, aquela xente que ten maiores complicacións sociais. E remato ca lectura do acordo, que di que o que vamos a votar é instar o goberno local a dirixirse á Xunta de Galicia para reclamar a construción de vivenda pública no Concello de Barbadas e permitir deste xeito o acceso ás mesmas a familias e persoas en situación de vulnerabilidade. Como ainda me quedan aquí un par de segundos, vou aproveitar, pois sí, para decirle, por exemplo, ao portavoz do Compromiso por Barbadas que efectivamente os servizos que temos son absolutamente ridículos, claro que sí, e é a causa tamén dun pexón, de que o pexón tamén o fixo, quen o fixo, os fixeron os propios constructores para beneficio deles, nunca pensando no público, e quen gobernaba neste Concello durante 28 anos gobernou por e para eles. De feito, eran eles os que estaban na Concellería de Urbanismo. Por tanto, que iban facer? Iban deixar para beneficio público? Non, facían para eles, lógicamente. Está claro que é preciso, o centro de día está claro que é preciso todo isto que temos falado en outras ocasións. E, bueno, cando dicen que se o democracia orensana, que a idea é realizable, bueno, é vivenda pública e é a Xunta quen ten competencias e quen debe dispor, digamos, tamén los dineros para facelas. Gracias. Moitas gracias. Don Ramón e Dona Fina ten que compartir agora tamén 3 minutos. É preciso, pero o fundamental é o que relatei antes que isto. Mire, gobernaron para eles, pero puderon ser máis listos, me entende? Puderon ser máis listos, porque a min venme un promotor e quere facer un parque, o sea, unha serie de 5 bloques de vivendas, e se son 4 alturas, permítolle facer 6, pero que me deixa a última parcela para min, o sea, para o Concello. E despois con esa parcela, o Concello ou a vende e compra noutro lado, para darlle á Xunta para que nos faga un centro de día ou unhas piscinas ou o que sexa, ou facémolas ali porque o sitio é acaído. Iso é o que tiñan que haber feito. E puderon haber gobernado para eles. Pero non fixeron eso. Fixeron 5 bloques e deixaron os baixos. Aí está. E ainda encima non quedou nada. Non quedou nada. Entonces, ahora estamos aquí, como dixo antes a portavoz do Partido Popular, brindes ao sol. E seguimos brindando ao sol un ano, outro ano, porque todo se fixo mal desde o principio. E agora o único que nos queda é que quen este aí ao mando nese sillón, porque non temos nin suelo, nin posibilidade de telo, porque aquela promoción inmobiliaria acabouse, nin seguramente tardará moito, se é que ven,
O único que lle queda a quen representa a alcaldía neste concello é ir a petar nas portas, pero petar, porque compren cuartos. Iso é o que hai. Podemos estar aquí debatindo un ano e outro, e 3 ou 4, levo 7. Estamos no mesmo conto. E cada vez, xa digo, vai nos pasar a Llariz que o Pereiro que a mitad de habitantes dentro de 2, 3 anos. Iso é o que hai. Entonces, quen representa a alcaldía ten que ir ás portas a petar. Por qué? Porque seguramente o que este na outra porta é do outro partido e non queda máis cojones que a facer eso, perdón a expresión. Non queda máis que eso. Os cos escritos está demostrado que cos escritos non se fai nada. Perdón, deixei pouco tempo a miña conversación. Decirlle a señor Sarín que a Xunta sí que sacou medidas para fomentar o rural. De feito, hai todos os concellos, hai pueblos con menos habitantes que están exentos de pagar impostos a menores de 35 anos. O sea, a Xunta sí que sacou medidas, e esa é unha boa medida. A Xunta ten que sacar máis medidas parecidas. No noso concello, con esas medidas, temos o pueblo de Loiro e o pueblo de Ventraces, se non me equivoco. Esa é unha boa medida que sacou a Xunta, e a do PP, pero é parte da miña profesión e teño que reconocer que foi unha gran medida para que a xente vaya ao rural, porque a hora de comprar unha vivienda, non pagar impuestos, ITP, é un diñeiro bastante bo. Entonces, a súa moción é unha moción... Bueno, un segundo. Bueno, contestolle na outra, porque aquí como vale contestar unhas por outras, pois, deixa para a seguinte. Non interesa, pero bueno, a Xunta sacou unha medida boa... Perdón un momentiño. Aquí houve unha moción que presentou o Bloque Nacionalista Galego hai 2 plenos nos que todos votamos a favor, todos e todas votamos a favor para dar cumprimento do regulamento orgánico. Doña Chano, entón, por favor, creo que neste caso, dar cumprimento a un regulamento orgánico que, ademais, despois de ser aprobado no seu momento, foi ratificado nun debate que todos e todas recoñecemos que estábamos actuando dun xeito incorrecto, pois creo que está fora de lugar pola súa parte. Creo que... Señor alcalde, non se preocupe, porque como aquí mezclamos unhas con outras, contento na seguinte. Acepto o que di vostede, pero é que hai algún grupo político que vota, primeiro, o regulamento, segundo, ratifica o regulamento e recoñece que se está actuando dun xeito determinado, non vamos a decir correcto ou incorrecto. E despois, aínda por encima, eleva a voz a efectos de non le interesa, pois pareceme un pouco fora de tono. Escoitámoslo todos. Doña Fina, grazas pola súa comprensión. Corresponde o turno de palabra ao Partido Popular. Seguimos imponiendo, señor alcalde. Aquí usted es el que manda, lógicamente dirige este pleno, no lo voy a negar que es el señor alcalde, pero mire, hay maneras, yo no elevé la voz, ¿vale? Cuando la elevo se me oye mucho más de lo que hablo normalmente. Lo que pasa es que no le gusta lo que le decimos. 8 años de ineficacia de este gobierno. Servicios sociales, seguimos igual. 8.000 euros mensuales gastando en empresa privada para contratar a personas para que vayan a los domicilios cada día una persona distinta. Hable con los usuarios de servicios sociales. Después, como dice el señor Ramón, Casa de Cultura, Polideportivo, Escuela de Música, todos los servicios que aquí es un concello, vamos a ver, que ahora mismo el grupo de gobierno está manteniendo 8 años que no hemos crecido absolutamente nada, ni en empresas, ni en suelo, ni nada. Han tenido 8 años para crecer. ¿Qué le van a explicar antes del día 28 de mayo a los ciudadanos ahí fuera? ¿Qué le van a explicar, señor alcalde? Ahí sí que me pondrán a mi verde, como siempre. Vale, pues que voy a dejarlo ahí, no voy a decir los calificativos que me ponen en sus mítines del 2015 y el 2019, no lo voy a decir porque ni me importa. Ahora, sí le van a pedir explicaciones a ustedes. Lo único que han hecho es una canchita que empezamos a... ¿Cómo se dice?
Bueno, que efectivamente están ahora mismo empezando a hacer esa cancha multiusos en la zona de los Amieiros. Bueno, la gente estará contenta después de 8 años que le hagan esa infraestructurita, vamos a decirlo allí, esa infraestructurita, no lo digo, porque es que ya es tan pequeñita que hacerlo allí. Piscinas, nada, han prometido, no tienen piscinas. Polideportivo, ampliación del polideportivo, nada. Sé lo que me va a decir después, que usted ha ido a las administraciones a pedir dinero, que me ha dicho a mí que yo ayudara. Yo he ayudado cuando se ha pedido, pero mire, si usted no tiene el peso político que tiene que tener y su grupo de gobierno lo sabe perfectamente, es imposible que las administraciones públicas le den ese dinero que usted está pidiendo. Alcaldes de otros, del mismo color que usted, lo que le decía mi compañero Manuel antes, en Sinzo, la alcaldesa, compañera diputada nuestra, doña Marga y mía, el alcalde de Carballino, el alcalde del Barco, la alcaldesa de Allariz. Sinceramente, han tenido en las administraciones, es que no se le niega abrir la puerta. Yo no sé a usted por qué se lo niegan. La verdad que no lo sé. Pero sinceramente, a ver, es que no lo voy a decir Manuel, no lo voy a decir porque no le gusta oír lo que realmente es transgiversar las conversaciones que hacen las administraciones públicas y que dirige esta persona, no lo voy a decir. Vale, es una palabra muy fuerte para decirlo, pero sí transgiversar esas conversaciones que se tienen en esos despachos. Vale, posiblemente. Entonces, bueno, pues eso es lo que no le gusta, pues a lo mejor al presidente de la Xunta o al presidente de la Diputación o a lo mejor a los directores territoriales. Eso es lo que no le gusta. Este concello es un mantenimiento durante 8 años. Hay que decírselo. Ya termino, señor alcalde. Solamente le digo eso. ¿Qué nos han demostrado durante estos 8 años? Ineficacia de este grupo de gobierno en todas las áreas. Y lo voy a decir así de claro. Gracias. Gracias a vostede, doña Chel. Ten a palabra a señora tenente alcaldesa durante 3 minutos tamén. Moitas grazas. Creo que estábamos falando de vivendas de protección oficial, creo, non sei, pero durante uns minutos creo que perdemos un pouco así o fío, pero bueno, eu retomo o tema das vivendas de protección oficial para Barbadás. Considero que a Xunta xa fixo un anuncio en decembro de que adquirirá un centenar de vivendas a bancos para aluguer social. Entonces, efectivamente, a Xunta pode estar na tesitura de apoiar esta proposta que lle imos enviar dentro do Concello de Barbadás para promover o alugueiro social aquí no noso Concello, co cual é factible, non é irrealizable, como decía a voceira de Democracia Orensana. Falando de vostedes de que xa todo se fixo, xa houbo especulación, non, ahora estánse facendo vivendas. Recentemente solicitouse no Paseo dos Amieiros número 1 unha licencia urbanística para construir 48 vivendas, síguese construindo en Barbadás. O mercado é un mercado medio, non son os precios desorbitados, e como lle intentei explicar antes, que non, bueno, ao final non me deu tempo, a diferencia entre a vivenda privada e a vivenda de promoción autonómica é mínima, por iso non se está optando. Os constructores non están optando por a vivenda de promoción autonómica porque o prezo por metro cuadrado é similar, ronda entre 1.300 e 1.500 euros a este tipo de vivendas, das dúas variedades. Despois decirlle, reiterarlle, como fixen antes, que seguimos construindo, seguirase construindo na R4, e dicirlle tamén que en setembro procedeuse a dar a licencia de ocupación para 52 vivendas en Paseo de Amieiros 19, co cual Barbadás sigue medrando, esperemos que siga medrando noutros aspectos socioeconómicos, neso estamos traballando, como ben dicía antes o alcalde, no polígono, no futuro polígono empresarial de Barbadás, estamos nesa folla de ruta. E despois darlles tamén uns datos que vostedes nos solicitaron nas comisións informativas, que era o alugueiro turístico. O alugueiro turístico como tal, agora mesmo, só hai 10 vivendas, 2 na Valenzá, 2 en Ventraces, unha en Loiro, unha en Piñor, 2 en Barbadás e 2 en Sobrado. E despois están en proceso a rehabilitación como vivendas de aloxamento rural da antiga Casa Reitoral de Barbadás e outra na Valenzá.
máis outras 3 que tamén están en proceso, unha en Sobrado do Bispo e outras 2 na Valenzá. Son un pouco os datos que non sei se queren que ellos pasemos por escrito ou simplemente lles vale con este dato que damos hoxe aquí en pleno. E polo demais, agardamos que esta proposta do Concello de Barbadas non caiga en saco roto na Xunta de Galicia, que é quen ten as competencias nesta materia. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten, don Serafín, un minuto para a súa última intervención. Decir que as propostas que traemos, efectivamente, habrá que valorar si técnicamente hai que modificar ese pexón que está esgotado, ese pexón que foi feito por quen foi feito e para o que foi feito, e que realmente non quedan terreos para estas cuestións. A vivenda, como digo, esta vivenda pública, de promoción pública, ten que facer a Xunta de Galiza, o compromiso do Concello sería por terreos a disposición, terreos que hoxe non temos, e habría que buscar alternativas a isto. O Bloque acaba de facer unha primeira intervención, distintas alternativas técnicas que poderán ser materializadas ou non, pero que concretamos en ese momento. E bueno, un pouco máis, decir ao respecto de que, bueno, pois sobre todo o tema do pexón e o tema das propostas na cuestión técnica que o que fagan, digamos, que o que remate, o que podan facer, o que poda facer a Xunta en Ourense respecto da promoción pública da vivenda, nos parece moi ben, pero nós temos que pedir por e para nós. Entón, esa promoción ten tamén materializarse no noso Concello e nese sentido está proposto BNG. Gracias. Grazas a vostede, don Serafín. Bueno, ahora sí que lle toca intervir o alcalde. Non vai a ser longo, non se preocupe, pero sí que vou a decir, o alcalde vai a decir algunhas cuestións. Primeira cuestión, e vai dirixida a don Ramón. Mire, o alcalde sí que ten que petar nas portas, pero, por exemplo, a porta de acceso á Diputación ten control de acceso. A Diputación ten control de acceso, por si vostede non o sabe, é unha gracia que quero facer, pero hai que entrar control de acceso e hai que ter cita previa para petar. Evidentemente, eu non me vou enganchar cunha cadea á porta da Diputación. Non vou facer eso. Non quedaría mal, pero desde logo resultaría un pouco ridículo para un alcalde. Sí que sería nos medios de comunicación. O que hai que ser serios na vida pública e na vida política. E cando alguén pide unha cita, respostarlle. E cando alguén leva chamando 3, 4, 5 meses todas as semanas, me he olvidado, ou se han olvidado. Ahora prometeron recibirnos a semana que ven, ou concertar unha cita para a semana que ven. Pero mire, para ter diñeiro neste Concello, como don Ramón di, e cita, e ten toda a razón, non imos a incrementar os nosos ingresos cas taxas que se cobran aos veciños e as veciñas, ou cos impostos e tributos que se cobran aos nosos veciños e veciñas. Os nosos ingresos teñen que derivarse dunha actitude política honesta, transparente e xusta. Esa actitude honesta, transparente e xusta estáse levando a cabo nas provincias de Lugo, Coruña e Pontevedra. E non se levan a cabo na provincia de Ourense. E non é cuestión de que o alcalde de Barbadás teña máis ou menos peso político, porque aquí cabe decir que figurar na Diputación para ter peso político e non ter voz, máis que voto, pois se iso é peso político, entonces que baje Dios e lo vea. Se ese é o peso político, que baje Dios e lo vea. Eso é o que hai que dicir. Mire, pero desde logo, o Concello de Barbadás ten tido, nas últimas, desde que eu son alcalde, dúas diputadas provinciais no seu momento, dona Victoria Morenza e actualmente dona Marga, que levan propostas, votan, falan e participan. Non como outros ou outras diputados e diputadas provinciais de Barbadás que non elevan la voz ni se les escucha. E iso non se lle chama peso político. Eso sí que non se lle chama peso político. Sabe? Mire, hai unha cousa que hai que valorar neste Concello, ademais, que os servizos que se prestan, Casa de Cultura, Escola Infantil, escolas deportivas e similares, teñen un prezo que, comparativamente a calquera outro concello da nosa provincia, é ridículo. É ridículo. E síguese prestando un servizo de calidade. Así de claro. E son ben valorados pola veciñanza. Outra cousa é que quen gobernou no seu momento, e non lle imos a por nome, resulta que tivera unhas miras tan curtas, que se opera a especular, pero non se opera adecuar e aceitar ese servizo. Mire, remato con isto, o último exemplo.
Canto tempo se tardou en construir o Polideportivo Municipal de Barbadás, que había un cartel á altura do Parque dos Patos, quero recordar, 8 anos que se tardou en construir. No plan marco non sei que, tardouse como 8 anos. Para que? Para que despois, ademais, resultase que non había licencia ou autorización por parte da Confederación Hidrográfica. Home, non. É certo, é a verdade, non había permiso da Confederación Hidrográfica para construir ese polideportivo aí, cando vostedes iniciaron as obras. Eso sí que é peso político que tiñan vostedes, eso sí que é honradez, transparencia e saber facer. Rematei. A verdade é que ás veces hai que utilizar un tono que non é grato, pero ante certos comentarios hai que dicir as cousas moi clariñas. Votos a favor da moción do Bloque Nacionalista Galego. Abstencións? Un resto. Pasamos ao expediente número 4, que é o punto 4, que é o expediente 30-2023, moción do PP a implantación dun sistema de control horario dos empregados e empregadas do Concello de Barbadás. Ten a palabra a súa vocera ou o seu voceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois, si as maiores eivas que ten este Concello a nivel cidadán son a seguridade viaria e a seguridade cidadá, outra das grandes eivas que ten neste Concello a nivel administración pois é o control de presenza dos seus traballadores. E isto redunda nun mellor servicio á cidadanía. As administracións públicas terán como fundamento de actuación o servicio e atención ao cidadán. Estes teñen o dereito a unha boa atención, austeira, eficaz, equilibrada e con capacidade de adaptarse aos cambios, polo que é preciso asegurar a profesionalidade e a calidade dos empregados e empregadas públicas. En consecuencia, coa actual situación económica e a necesidade de reducir o déficit, sen menoscabar a prestación do servicio público, compre mellorar a eficiencia no uso dos recursos públicos. O Estatuto Básico do Empregado Público, aprobado pola Lei 7/2007 do 12 de abril, sinala no seu artigo 47 que as administracións públicas establecerán as jornadas xerais e as especiais de traballo dos seus funcionarios. A resolución do 28 de decembro de 2012, modificada po 10 de setembro de 2015 nos seus puntos 11 e 12, fala da necesidade de controle do deber dos empregados públicos de registrar nun sistema de control horario do seu centro de traballo todas as entradas e saídas correspondentes á modalidade de xornada de cada un deles. Do mesmo xeito, as ausencias, as faltas de puntualidade, de permanencia do persoal no seu posto de traballo, calquera que sexa a súa causa, registraránse polos empregados públicos que incorran nelas no devandito sistema de control horario que existirá en cada centro. Os sistemas de control horario son os instrumentos non só útiles ou necesarios, senón obrigatorios, tanto para o rexistro das entradas e saídas como para levar un control da puntualidade e da permanencia nos postos de traballo. En reiteradas ocasións preguntamos se existe algún sistema de control horario efectivo no Concello de Barbadás sen que tiveramos resposta algunha e o certo é que, según levamos visto varios anos, non existe. O Concello de Barbadás ten a obriga de regular a xornada de traballo, ademais de contar cos instrumentos necesarios para garantir o cumprimento na mesma como a condición necesaria para a prestación de servicio público que somos. Traballadores municipais, cumpridores e responsables están a ver como a outros compañeiros e compañeras, isto é unha realidade diaria que xa se está a percibir polo cidadán, chegan ao posto de traballo horas máis tarde e tamén se van antes, sen que por elo se lles apliquen medidas correctoras. Esta situación tamén é coñecida, como ben dixen, polos propios cidadáns, nunha mala percepción do servicio e do funcionamento desta administración, xa que se están a pagar por horas que non se cumplen, que non se traballan. Por todo elo, presentamos ao Pleno do Concello de Barbadás os seguintes acordos. Primeiro acordo, implantar de xeito inmediato, porque levamos con esta proposta 8 anos. Xa non só o Partido Popular, houve outros grupos, como penso que foi Democracia Orensana, que trouxe unha proposta na mesma liña hai varios anos. Implantar, como digo, de xeito inmediato todos os edificios e instalacións municipais nas que se presten servicios dos empregados e empregadas públicas dependentes da Administración Local de Barbadás un sistema de control horario, fichaxe efectivo. Segundo acordo, o seguimento periódico da xornada de traballo e control de presenza para que deberá realizar o propio alcalde do Concello sen perxuicio da súa posterior xustificación. Bueno, se me resta tempo, señor alcalde, penso... Ten tempo, ten 1 minuto 30. Vale.
Isto é algo sinxelo. Penso que o responsable neste, non sei se xa traspasou esa competencia a nivel concellería, penso que agora está no señor alcalde. Non sei que o levou vostede durante tempo. A ver, para isto non hai que petar nas administracións. Para isto non nos temos que procurar ingresos, ao contrario. Penso que xa hai equipos que se lle facilitaron nas distintas edificacións do, vexase, polideportivo, casa de cultura e demais, que teñen os propios traballadores para registrar este control de presencia. Que está pasando? Gastamos os cartos nos equipos, pero claro, como non son precisamente os traballadores base, de ocupacións base, as que incumplen, ou os que incumplen, senón outros de superior categoría, nos estamos calando e nos estamos quedando quietos. Pois, isto non, como digo, non hai que petar nas administracións, nin hai que procurarse ingresos, sino que isto é moi sinxelo, moi doado. Temos os equipos, tampouco é demasiado caro, é simplemente controlar isto. E con respecto ao que se falou aquí, porque sempre está na boca do señor alcalde que se a deputada non fala da Deputación. Mire, existía un goberno bipartito que todos coñecemos na Xunta. Durante eses 4 anos tivemos a 2 persoas públicas, por eso podemos facilitar os nomes, o señor Pablo de Sobrado e a señora Tareixa Paz das Lamas, que foron parlamentarios non deputados. Eu gustaríame saber que foi o que acadou a oposición, o que se pudo acadar de Barbadás destas 2 persoas cando tiñan poder de goberno alto a nivel autonómico, a nivel institucional. Gustaríame saber o que é o que conqueriron para Barbadás. Ten que rematar. Penso que nada. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra o grupo mixto. Bueno, como dixemos coa moción do bloque, o mesmo, vamos a votar a favor porque gustaríanos que incluíran outro punto no que dixeran como foi a palabra que empregou? Implantar de xeito inmediato neste concello que o alcalde ou a alcaldesa que represente o concello teña adicación exclusiva. Porque mentras este concello non teña unha dedicación exclusiva por o alcalde ou a alcaldesa, seguiremos, sin, bueno, como dixo antes, sin ter peso institucional, porque a envergadura do concello o necesita. A parte deso, eu non estou defendendo que haxa que ir ás portas a petar, pero é que cando hai unha situación anormal na que unha administración nos rouba 300, 400, 500 mil euros anualmente, o señor alcalde ou a alcaldesa Barbadás ten que ir ali e reclamar os cartos a quen este ali. Porque a min, se un cliente non me paga e fixenlle o traballo ben feito, vou todos os días á porta a petarlle, hasta que me pague. Se me dice, no, levo 24 anos de autónomo e cobrei todos os traballos que fixen, todos, nadie me debe un céntimo. Se hai algo mal, arréglase. E se non, pois hai que ir ali. Ora, se o deixa, non che paga. E a nós, como funciona normalmente eso, como dixo ben vostede, se funcionara como outras deputacións que hai en Galiza, pois, bueno, non me estendo máis, deixo che algo. Pois nada, decir que estou completamente de acordo con esta moción porque hace, bueno, non sei exactamente cantos anos, pero sei que hace uns cantos anos presentei unha moción nesta línea, non sobre esta línea, unha moción tal cual para que se fixera o control de horarios. Penso que isto nunca é gastar diñeiro, porque os traballadores teñen que cumplir, e les a final de mes cobran, teñen que cumplir cas súas xornadas de traballo. E é certo que dixo o meu compañero Manuel, o Concello de Barbadás está collendo unha fama inxusta, porque hai xente que si traballa, que me consta que ven a traballar e traballa, pero por culpa de unhas poucas persoas estáse collendo unha mala fama. E eu penso que implantando o sistema de control de horarios evítase que a ciudadanía empece a criticar ou poñer en dúbida os traballadores, porque se eu traballara neste concello, a traballar as miñas 8 horas, a miña xornada completa, pois seríame moi desagradable que na rúa dixeran que están fartos de chamar ao concello e que nadie colle os teléfonos. Por tanto, nunca é gastar diñeiro fer que o personal
de calquera empresa, neste caso deste Concello, traballe. E que se faga dunha vez, porque como di o señor Manuel, señor alcalde, por Dios, eu vou ter que pedir os meus 5 minutos extras. Bueno, nada, dicir que isto ten que ser unha realidade e non empecen a tapar, nin a mirar para outro lado. Gracias. Moitas gracias a vostede, dona Fina. Ten a palabra, en este caso, o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Ten 3 minutos. Bueno, desde o BNG consideramos que efectivamente as traballadoras e os traballadores desta institución teñen que traballar, teñen que prestar un servicio á cidadanía e teñen que cumplir coa legislación, e non o decimos nós, o di a lei. Fala portavoz de Democracia, que Democracia tamén trouxe unha iniciativa nese sentido. Nós, no 2015, xa presentamos tamén iniciativas nese sentido para modificar digamos, o horario establecido, que era de 37 horas e media, que establece a legislación, que despois non se chegou a concretar. No 19, en novembro do 19, como estuvemos no Concello, no Goberno 4 anos, non podíamos pedir, según algúns de vós non tiñamos, non estábamos facultados para pedir, pero claro, que o fixemos porque o pensamos desde o minuto cero que estuvemos aquí. Presentamos unha moción que había que revisar o sentido das votacións, onde se pedía pois unha nova RPT, que sí que por certo se fixo, priorizar a concreción de un convenio colectivo que está sin facer, e un sistema tamén de control horario, e que se normalizar o que establece a Lei da Función Pública das 37 horas e media, que tamén sigue sin efectivizarse. Por tanto, o BNG xa ven de vello tamén con estas cuestións, de acordo? Bueno, entendemos que haxa que conciliar a vida laboral e a vida familiar, pero nos entendemos que efectivamente pode haber servizos, como pode ser a Policía Local, que teñen donde se pode implantar tamén o escola infantil, ou os conserxes do polideportivo, que poden ter horarios absolutamente dispares, porque en atención aos seus servizos e a cidadanía, pois non van a ter un horario específico de 8 a 2 ou de 9 a 3. Pero que sí que efectivamente outro tipo de administracións, outro tipo de centros, como pode ser esta, como pode ser as oficinas municipais, sí que se poden instaurar propostas neste sentido, de 8 a 2, de 9 a 3, un sábado pola mañá de cada 3, que realmente permita que eran propostas, que iniciativas que levou o BNG no seu momento, cumplir, si alguén ten que ausentarse unha hora porque tiene que atender a seus niños, que nos parece de recibo conciliar a vida laboral e familiar, recuperar esa hora polas tardes, ou recuperar, é dicir, eso é xestión e eso sería cumplir co que hai que cumplir. O demais é, bueno, pois, o que fixo o Partido Popular durante 28 anos, deixar correr, e cada un que fora entrando, según un pouco lles parecera, non? Entón, desde logo, e non é, e vou rematando porque me parece que se me vai cumplindo o tempo, non é que se estén pagando, que se pagaran horas non traballadas, é que de 8 e media a 2 e medias non dan as 37 horas e media, dan 6 por 5, 30, se non me fallan os números. Por lo tanto, faltan 7 e media, falta un día de traballo, de acordo? Que non se cumple nunca. E, bueno, nada, remato na segunda intervención. Gracias. Moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra a dona Victoria Morente, neste caso. Moitas grazas. Bueno, pois decirlle que tanto este goberno do PSDG como o goberno anterior de coalición foi o que introduciu cordura neste Concello. Introduciu cordura no control horario dos traballadores e no propio control dos traballadores. É unha ironía, a mí resultame irónico que veña o Partido Popular a falar de control horario cando nos 28 anos que estuveron gobernando, non sei se nos 28 incluso houve algunha rebaixa anterior nos primeiros anos, non existía control horario e na época do Partido Popular nas oficinas traballábase 5 horas, de 9 a 2. Trabajábamos de 9 a 2 e ahora queremos que los trabajadores, aquellos trabajadores que en aquel momento le permitíamos, se falo en castelán por ironizar, le permitíamos trabajar 5 horas, bueno, ahora que trabajen las 7 horas y media, ahora sí, ahora queremos que trabajen. Nosotros les dejamos barra libre. Madre mía, cantas horas nos deberán os traballadores durante 28 anos que estuveron facendo de 9 a 2. Yo trabajo de 9 a 2 porque soy máis. Bueno, por favor, un pouco de seriedade. Este goberno, o anterior, introduciu cordura, como dixen. Este goberno anterior traballou en aras do control horario e traballou para que se tendera hacia unha maior permanencia no posto de traballo, pasando de 5 a 6 horas. E aquí houve persoas que choraron,
porque vivían muy bien con el Partido Popular trabajando de 9 a 2. Y entonces el anterior gobierno y este gobierno les hace trabajar, no es que les haga trabajar, es que lo dice la lei, 6 horas. Falamos de flexibilidade horaria, ten que existir flexibilidade horaria, porque moitos dos que estamos aquí ou dos que están aquí son funcionarios, saben que hai unha cousa que se chama flexibilidade horaria e os traballadores teñen dereitos e teñen obrigas, pero teñen dereitos, e a flexibilidade horaria é un deles. Este goberno é un goberno serio e está traballando a prol, precisamente, de formalizar todas estas cuestións relacionadas cos traballadoras e traballadoras deste Concello. É un dos pasos máis importantes que se deu, un paso histórico foi a aprobación da RPT, que conlevou, eu non sei se 20 ou 30 reunións para dar forma a un documento que nos gustará máis ou menos, pero formaliza o que é a función, cada posta de traballo e as funcións que ten que desarrollar cada posto, as funcións de cada departamento, etc, etc, etc. Ahora, vamos a traballar no convenio colectivo, porque, como ben vostedes saben, non se poden introducir determinadas prescripcións de decir usted trabaja de tal hora a tal hora, non, porque existe a flexibilización, existen os dereitos, existen as obrigas, e xa empezamos traballando cos sindicatos dende hai varias reunións precisamente no convenio colectivo, que xa hai un borrador desde hai 2 anos que os representantes sindicales teñan no seu poder, é un convenio colectivo base, un borrador sobre o que é da época de cando estabas, Ramón, nesta área. Teño que terminar. Bueno, sigo na segunda intervención, grazas. Corresponde a segunda intervención ao vocero do Partido Popular, reitero que son 3 minutos. Sí, bueno, unhas cuantas anotacións, pero bueno, algunhas delas son un poquinho máis contundentes que outras. Vamos a ver, como ben dixen, existen xa medios suficientes no Concello pagados con os cartos dos cidadáns para que os traballadores podan registrar a súa presenza no Concello. Existe. O que non sabemos é o porqué todavía non se implantou. En algunha ocasión se falou de que se o convenio colectivo non o tiña o personal laboral deste Concello. Hai normas superiores a nivel autonómico que, en defecto de convenio colectivo nas administracións locais, hai que tirar delas. E establecen o propio Estatuto Básico do Empregado Público. Establece perfectamente que hai que registrar o control de presencia de los trabajadores públicos en calquera das administracións. Pero miren, despois da intervención da señora Morenza, vamos a facer unha modificación in voce no primeiro acordo, que vai nesta liña. Falábamos neste primeiro acordo de implantar de xeito inmediato en todos os edificios e instalacións municipais nas que se presten servicios por empregados e empregadas públicas dependentes da Administración Local de Barbadás un sistema de control horario de fichaxe efectivo. E a modificación vai nesta liña, que abarque tamén a aqueles representantes públicos con dedicación. Iso é o que lle compro a vostede, señora Morenza. Un control de presencia diario. E ao señor Rafa, e a señora Eli, e ao señor Abel, perdón. Control de presenza. Control de presenza tamén aos traballadores, neste caso non, representantes públicos con dedicación. Cómprelles moita falta. Cómprelles moita falta. O que non podemos é utilizar horas de atención ao Concello para facer traballos e recadiños persoais. O que temos constatado, os cidadáns están a ver. Entonces, modificamos este acordo, porque a súa intervención deixa moito de desexar. Para vostede, 28 anos de PP, mire, sabe por que fan un mal goberno? Porque fixeron moi mala oposición. Si faltaba un permiso de la Confederación Hidrográfica para el polideportivo, que fixeron vostedes? A oposición está para observar, para controlar, e se ve algo ilícito, denuncialo. O que pasa que vostedes judicializaron a política deste Concello con outras denuncias que quedaron, baladís, que quedaron en nada, simplemente para acadar esas cadeiras que están hoxe e que non merecen. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas a vostede, ademais, por cinguirse o tempo. Don Ramón ou Dona Fina, quen considere intervir. Ten 3 minutos entre os dous. Si queren aviso, cando... 3. Si queren aviso... Aviso cando vai 1 minuto e medio, si queren, Simplemente, rapidamente, porque iba a votar a favor, pero bueno, ahora como modifican isto, non lles iba a exixir que incluíran o de que a dedicación exclusiva do alcalde ou alcaldesa, pois entón vámonos a absteñer. Unha persoa con a dedicación exclusiva, ou un alcalde ou alcaldesa, bueno, xa o resto dos concelleiros,
é imposible poñerlle un control horario porque pode estar traballando un sábado, un domingo, vamos, un alcalde xa está traballando os 7 días da semana. Se tuvera unha dedicación exclusiva e se dedicara ao Concello en cuerpo e alma. Moitas gracias. Moitas gracias. Dona Fina, por favor. Nada. Por favor, amainen o toniño un pouquiño se queren falar. Señora Victoria, vamos a ver, vale, unha cousa se está facendo ben ou mal, non é que está mirando para atrás. Ahora mesmo está se facendo mal. Usted ten que reconocer que hai funcionarios que non están cumplindo horario. Déxese de mirar para atrás porque yo tú eres ciego, yo soy más. No, isto non funciona así. O control do horario hai que faelo e hai que telo. E aquí o traballador ten a obriga de vir a traballar. É de traballar as súas horas. Deixémonos de chorradas. Decirle ao compañeiro Sarín que a mí fai unha gracia o de conciliación familiar e laboral. Mire, utilizo outras frases, porque desa frase río meu. Porque usted sabe que dou 2 veces a miña filla e yo en pleno que non tuvo con quen deixala, yo sabe a palabra do señor Sarín, que non se compre bolsos e que paguen que le cuide su hija. Non me fale usted de conciliación laboral, non teña un pouco de vergoña. E digo yo en galego, gracias. Moitas gracias. Ten a palabra don Serafín, supoño. Non vou entrar na descripción da portavoz da democracia. Non. Vou a rematar a miña intervención. Eu agora refirme a todos, non? Gustaríame que non nos interrumpíramos así cando se inician as intervencións, por favor. Se posible. Estamos de novo. Sí. Nada, bueno, decir que debes implantar ese sistema de control, de pegada ou do que sexa, e, bueno, o que falei das recuperacións de horarios, se fora pertinente, en horarios de tarde, un sábado, como propuxo Beneca no seu momento, etc. Teñen que rematar, digamos, de facto, pois tamén as prebendas de certos traballadores desta casa que con cos salarios aínda máis altos gozan de privilexios sobre os demais. Na moción do 19, explicaba este portavoz que había traballadores desta casa que comenzaban a súa xornada laboral nos bares. Non sei se sigue iso sucedendo, pero non é normal. Un bar vais ás 11, ás 12 a tomar o café, non ás 8, ás 9 da mañá cando se entra. E a hora de sair hai xente que estaba xa a kilómetros de distancia, das 8:30 a kilómetros de distancia do seu centro de traballo, cando ten que estar pechando a súa porta. Bueno, nós, desde logo, pensábamos votar a favor desta emenda, desta moción, porque nós, xa digo, registramos moción neste sentido. Ahora, se me venen que emenda de que tamén a persona liberada política ten que cumplir un control horario, eso parece absolutamente ridículo, eso é un cachondeo, vale? Entón, nós nese sentido non podemos, estamos de acordo co sentido da moción, pero se amenda nese sentido, o BNG vai se abster igual que se abstén o compromiso por barbadas, porque entendemos que non ten sentido eso, porque non o ten. Entón, nós o que sí que entendemos é que, efectivamente, pois que os traballadores teñen que cumprir a súa xornada laboral. Non é normal que traballadores que ganan 50, 60 mil euros ao cabo do ano non teñan un control horario e entran e salgan desta casa cando les parezca bien. Eso non é normal. Nin que ganen 60, nin que ganen 20. Non é nin medio normal. E iso permitirlo vostede durante toda a vida e se sigue permitindo na actualidade. Nada máis. Gracias. Moitas gracias, don Serafín. Ten a palabra a dona Victoria Morenza. Ten 3 minutos. Pois sabe cando nos enteramos neste goberno que o Partido Popular non había pedido non lle había chegado para a apertura do polideportivo o permiso sectorial da Confederación que tanto nos solicitaron a nós aquí ao principio, que podemos decir que nos fixeron a vida imposible con tanto permiso sectorial hasta que ao final, sí, é que necesitan un permiso sectorial para facer calquera tipo de obra vinculada á Confederación, a Patrimonio, a AXI ou a Fomento. É que o necesitan. E sabe cando nos enteramos? Cando nos chegou. Enterámonos cando nos chegou. Nós, cando estábamos na oposición, non sabíamos que vostedes non tiñan o permiso sectorial de Confederación Hidrográfica. Non nos sabíamos. Abriron un polideportivo sin o permiso da Confederación Hidrográfica. É problema noso, non? Nosotros lo abrimos, a nós non sube nada a Xunta de Goberno, non sube nada a Xunta de Goberno.
nin ven nada a pleno se non ten os permisos sectoriales correspondientes das correspondientes administracións. Entonces non acuse do que non sabe. Por que non se implantou? Non se implantou porque o sistema de control horario conleva a firma biométrica e para a firma biométrica requírese a unha delegada de protección de datos que este Concello de Barbadas ten. Vostedes seguro que non saben nin o que é un delegado... Para un momentiño. Gustaríame que escoitaran a intervención, a proposta é do Partido Popular. Por lo tanto, a intervención da compañera sería interesante que escoitaran. Moi ben. Non pasa nada porque non me escoiten tampouco, non pasa nada. Estou falando, son capaz de abstraerme porque isto xa me ten pasado moitas veces en moitos foros. Hai revuelo. O caso é que este Concello ten dende hai anos, neste caso é unha delegada, podía ser un delegado de protección de datos, porque toda esta información vinculada á firma biométrica e ao control horario ten que pasar unhos filtros. E hai unha cuestión que se chama legalidade e ten que pasar por a negociación do convenio colectivo, inda que haya unha legislación superior. A ver, é que eu penso que moitos de vostedes son funcionarios e moitos de vostedes estiveron no goberno e saben moitas cousas que todos sabemos, as persoas que pasamos no goberno. Outras persoas, como o don Manuel, pois non estuvo no goberno e ao mellor todo isto pois dalle igual. Le da igual saltarse los representantes sindicales, le da igual saltarse la legalidad, le da igual decir que la ley 7-2007, que ya lleva 8 años derogada, dice no sé qué, o que la resolución de no sé cuánto. La mayoría de la plantilla dos traballadores deste Concello son laborais, don Manuel. Non temos convenio colectivo para os laborais. Estamos falando dos 80, 70, 80% da plantilla deste Concello son laborais. Cíñense e regúlanse por a legislación laboral. Vostede fala o Estatuto Básico do Empleado Público. Home, señor, por favor, mire que cuántos funcionarios hai, creo que son 33. O resto, hasta 113, son laborais. Entonces, documentes un pouco do que se coce aquí. Os traballadores están nos seus postos, os traballadores cumplen co seu traballo e grazas á administración electrónica e o sistema de gestión que estamos utilizando, pódese controlar a calquera traballador. E sábese que hai traballo porque existen os expedientes, porque o traballo sale. Vale, moitas grazas. Moitas grazas. Don Manuel, ten un minuto. Señora Victoria, xa sabemos que lle doi perfectamente a ineficacia que vostedes teñen en todos os eidos, e no de persoal é precisamente unha das eivas que lle dicía máis grandes que ten este Concello a nivel de administración. Pero por que optaron vostedes? Por aprobar un regulamento de teletraballo. Regulamento de teletraballo e regulamento de horas extras e regulamento de productividade. É dicir, como podemos dar unha productividade sin saber se se cumpren os horarios do persoal funcionario e do persoal laboral? E como non existe convenio para el personal laboral en este Concello, le podemos dar as funciones e as ocupaciones que nos dé la gana, verdad? Como non hai convenio, pueden hacer lo que le dé la gana los trabajadores laborales deste Concello. Pois non, señor, a norma superior está para cumplila en defecto de outras. Vale, se non temos convenio colectivo, noutras institucións con representación dos traballadores, se aprobaron determinadas normas que hai que ter en conta no defecto delas. Sí. A ver, simplemente con respecto á modificación que fixemos do primeiro acordo. Retiro, vámoslo deixar como estamos, pero quero deixar constancia que hai concelleiros e concelleiras con dedicación... Retira ou non retira? Retiro, pero hai concelleiros e concelleiras con dedicación que non están a cumplir a súa xornada e que se dedican a facer recados particulares nos horarios que tiñan que estar atendendo ás necesidades dos seus vecinos. Moitas gracias. Primeira cuestión. Os políticos, as persoas que teñen dedicación exclusiva, os traballadores, gustaríame que me escoitaran, pero bueno, os concelleiros e concelleiras que teñen dedicación exclusiva e os que non temos dedicación exclusiva estamos de luns a domingo a disposición da veciñanza, porque, por exemplo, ahora falo de min porque non vou poñer nome de ninguén. A mí podesme ver un sábado, podesme ver un domingo, eu estou no Concello mínimo 3 días da semana, desde as 8:30 da mañá mínimo, hasta as 3 menos cuarto da tarde mínimo, estou no Concello e recibo aos veciños e as veciñas que o necesitan e que o demandan. E aquí hai funcionarios que poden dar fe deso. Dito eso,
vostede está ahora facendo un reproche que non sei a que ven a conto, desde o momento en que vostedes, cando estaban no goberno, estaban sistemáticamente nos bares. Sistemáticamente nos bares. Pero independentemente deso, incluso no de enfrente. E todo o mundo sabía, e sabía que o lugar de cita era o bar de enfrente. Dito eso, os concelleiros e concelleiras tamén son traballadores e traballadoras. E, polo tanto, se están traballando desde as 8 da mañá, ou millor, hasta as 9 da noite, ou hasta as 10 da noite, pois en algún momento tamén terán que ir facer algunha cuestión particular ou facer incluso ou ter dereito a tomar un simple café, como tamén teñen dereito a facelo os traballadores e traballadoras deste concello. E incluso teñen dereito a irse de vacacións, un mes. E este alcalde, por exemplo, sei que non se refire a min, non sei a quen se refire, pero este alcalde, por exemplo, este ano estivo casi 365 días traballando para este concello, excepto 8 días. Excepto 8 días do ano. 8 días. Entón, vayan tomando nota. 8 días xustos. Porque un dos días que me collín de vacacións viñen a firmar un convenio ca Cruz Vermella a efectos de acoller aos ucranianos aquí. Así. Entón, non sei de que fala vostede. Non sei de que fala. Pero mire, fala vostede das eivas máis grandes deste concello que é o do persoal. Miren, as eivas máis grandes deste concello é a que deixaron vostedes en persoal, por suposto. Non había nin convenio colectivo, nin había RPT, 28 anos no goberno sin RPT. Este goberno, iniciado no seu momento polo Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista, iniciou o seu traballo sobre un RPT. Este goberno socialista rematou un traballo co RPT en negociación sistemática e continuada cos sindicatos. Eu pregúntome, cantas negociacións sindicais tiveron vostedes cos sindicatos en 28 anos de goberno, que nin tan siquiera negociaban cos sindicatos, nin tan siquiera convocaban mesa sindical a efectos de negociar o epígrafe 1 dos orzamentos, nin tan siquiera eso, que é obrigado por lei. Nunca se sentaron con sindicatos a negociar o orzamento municipal na partida de persoal, que é obrigado, e que podía ser botado atrás se algún sindicato fora ao xulgado. Nin eso fixeron. Que reunións fixeron vostedes cos sindicatos a efectos de conseguir unha RPT? Que negociacións fixeron vostedes cos sindicatos a efectos de conseguir un convenio colectivo? Nos fixamos, ademais, se ahora mismo falta por asinar un convenio colectivo, é certo porque discutímolo en mesa sindical. Un calendario, por se non o sabían. E chegamos ao acordo de que este fora o proceso, primeiro RPT e posteriormente convenio colectivo. Entón, volvo a insistir no que dixo dona Victoria Morenza. Documentense que lles viría moi ben. Votos a favor da moción do Partido Popular. Abstencións. Estamos en 8-7. Non hai negativos. Queda aprobada, ten razón. É así. Pasamos ao punto número 5, que é o expediente 31/2023, moción do PP a prol da municipalización completa do Servicio de Axuda no Fogar. Ten a palabra o voceiro ou vocera do Partido Popular, ten 5 minutos. Boa tarde a todos e a todas. O Servicio de Axuda no Fogar é un dos piares que sustenta o noso sistema de atención á dependenza. Trátase, polo tanto, dun servicio público de carácter esencial, coa finalidade de garantir a igualdade no dereito subxectivo da cidadanía mediante a promoción da autonomía personal de quenes se atopan nesa situación. Aínda que está destinado fundamental ás persoas maiores, tamén atende a outros colectivos con diversos graus de dependencia e familia, permitindo deste xeito a autonomía dos seus usuarios e usuarias, facilitándolles a permanencia nos seus fogares. Os traballadores e traballadoras do SAF son persoal especializado que proporcionan unha serie de atencións no domicilio ás persoas con dificultades por o seu desenvolvemento habitual e de apoio en todas as actividades básicas da vida diaria. Un servicio de titularidade pública que xestiona de forma habitual as administracións locais. Sorprende a cantidade de baixas médicas das traballadoras do servicio en Barbadás e o número de institucións que por elo compre realizar ao longo do ano.
A maior parte destas sustitucións cóbrense con adxudicacións a empresas privadas, atendendo exclusivamente a ofertas máis baratas sen que importe a calidade da atención aos usuarios e usuarias, nin as condicións de traballo das coidadoras. Tamén coñecemos da existencia de personal que ocupa os primeiros postos da bolsa de emprego que non foi chamado para institucións recentes e que se optou por acudir ás empresas privadas. A externalización do SAF a través de contratacións públicas son criterios sociais derivados da inestabilidade e rotabilidade das persoas traballadoras do servizo. Entre as persoas usuarias e profesionais forman un vínculo que vai máis aló da relación prestacional, incidindo de maneira directa na saúde das persoas dependentes. A aposta pola municipalización na súa totalidade do SAF en Barbadás responde a unha cuestión práctica de sentido común, entre outras cousas. Permitiría un mellor funcionamento, un maior control do servicio por parte da administración pública, así como a dignificación nas condicións do persoal, máis aló do económico. Por elo presentamos ao Pleno do Concello de Barbadás os seguintes acordos. Instar ao Concello de Barbadás a procurar a total municipalización do servicio de axuda no fogar, evitando acudir á contratación do servicio de empresas privadas. Para elo deberá considerarse as seguintes actuacións. Creación dunha bolsa de emprego eficiente, cun sistema de actualización de méritos semestral ou anual, do persoal incluído na mesma. Ter en conta a duración das sustitucións á hora de realizar os chamamentos. Iniciar unha evaluación por persoal técnico sobre as posibles causas de incapacidade que poidan derivarse deste tipo de postos de traballo e así poder actuar sobre as mesmas. Bueno, eu creo que esta é unha das consellerías máis fermosas e satisfactorias co tratamento dun dos ben máis preciados do noso Concello, que son os nosos maiores. Pero parece que non funciona ben, xa que son numerosas as protestas que nos trasladan usuarios e traballadores. Bases aprobadas a finais do ano en 2021, gracias á insistencia do Partido Popular. Aínda que non de acordo con ditas bases, xa que ten demasiadas carencias. Pon as bases recollidas de méritos de 1 ao 10 de enero. Este ano non se recollen, dixe as empleadas que non se recollen por estabilización de postos. Quixera saber eu onde pon iso as bases. Unha bolsa de emprego de 10 persoas, pero os postos cubertos nunha totalidade por unha empresa privada. O sea, todo o que traballo que está habendo está o cubrindo a empresa privada. Un exemplo, a número 1 da lista traballou no ano 2022 menos de 3 meses. Xéramos saber o porqué. Usuarios que reclaman o cambio continuo de auxiliar. A diario hai queixas. Os usuarios tamén din estar contentos coas traballadoras da Bolsa de Emprego do Concello e incluso din faer chamadas para dar fe delo. Pero pouco lles importa, porque a continuación cobren coa empresa privada. Un usuario mesmo nos di que xa non chama para decir que está contento cunha usuaria porque parece que o fan a propósito e a cambian máis pronto. Dona María, ten que rematar. Pasaron uns minutos. Moitas gracias. Ten a palabra don Ramón Dona Fina. 3 minutos entre os dous. Moitas gracias. Utilizan na moción varias veces a palabra sorprende, porque sorprende ver o logotipo do Partido Popular aquí encima da moción esta. Vamos, que vostedes queiran municipalizar un servizo cando normalmente o que fan é privatizalos todos, eso é o que sorprende. Pero bueno, é simplemente un comentario. O que pasa é que vostedes contradícense. Bueno, primeiro vou dicir a nosa postura. O servicio de axuda no fogar que non tiña que prestar é a Xunta de Galicia. Ou no seu caso, dividilo en comarcas deste país, iso é o que tiña que ser. Pero como aquí se fai todo mal, desde un principio, pois despois anda todo mal. No urbanismo, nas historias que falamos antes.
Iso é o que pasa, esa é a nosa postura, pero bueno, como xa non é así, xa como falamos do CIN, o CIN tamén tiña que ser algo da Xunta ou por comarcas, non, aquí cada concello fai o que dá a gana, e así andamos. Pero vostedes contradícense na moción. Primeiro din que poñen na picota as traballadoras do Concello do Servicio, entonces que hai que municipalizalo, pero na exposición de motivos din que sorprende a cantidade de baixas médicas. O sea, que están poñendo en dúbida que é o que pasa aí. Que queren dicir? É que eu non entendo, que queren dicir? Que a xente colle as baixas para protestar, logo, cando dicen o da avaliación, que se dixo aquí, que non se pode saber por que unha persoa está de baixa, pero deixaron caer que había que ir mirar as casas porque ao parecer hai unhas persoas que non poden, que teñen que ir dous, entón están deixando entrever que as baixas son por problemas de espalda ou de algo así, porque cando eu non podo poñer unha pedra e necesito outra persona é porque os brazos e a espalda non me dan. Entón, quere dicir que se sabe por que están de baixas as persoas. Entonces, a ver, ou dicimos as cousas encima da mesa claramente, ou senón, pois, non podemos estar defendendo aos traballadores, dicir que están de baixa, que entonces hai que tirar da empresa. Bueno, xa volvo a repetir, todos estes problemas veñen porque o problema ven de raíz. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Fina, por favor. Bueno, decir que é certo que se está tirando da empresa e hai persoas que están nas listas esperando a que os chamen para traballar. E é certo porque a mí viñéronseme queixar. Unha das persoas e non entende como non a chaman e se está tirando da empresa. Non sei que non vou a poñer nombre porque esa persona rogoume que non puxera nombre, pero pediume explicacións e eu dixen, bueno, pois informareime porque non sei realmente por que está acontecendo isto. Entonces, isto non está funcionando ben, porque cando hai tanta queixa, porque pode haber sempre queixas dunha parte, unha persona, pero cando hai moita queixa de algo é que hai un problema, existe un problema. Bueno, últimamente vexo que toquemos as áreas que toquemos, todos son problemas. Entón, quero que me expliquedes por que tirades tanto da empresa e non tirades da bolsa que tedes de xente anotada para traballar. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra, supoño que don Serafín, neste caso que foi o conselleiro de Servicios Sociais. Bueno, en principio, decir para cuestionar un pouco a tomadura de pelo do Partido Popular na anterior proposta que traen, na anterior moción, de repente fan unha emenda en boche, de repente la quitan, de repente la ponen, e dicir, non, aquí non, é dicir, ou fan unha emenda ou deixan de facela, que pasa que tiñan medo que non lle pasaba, ou, é dicir, non, é dicir, as emendas, se se fan, é para concretadas, ou se tran por escrito, ou se defenden e se mantenen, ou se non se fan. Bueno, iso é unha tomadura de pelo aquí a corporación ao respecto do que fan vostedes. Pero, bueno, iso un pouco para que quede constancia. De acordo, tamén do noso voto, o noso voto foi positivo, pero logo iba a ser unha abstención se iba a meter os liberados políticos non ten sentido. Ben, bueno, respecto da moción que nos traen aquí da municipalización completa do SAF. Bueno, si a verdade é que me pisa un pouco o discurso o compañeiro portavoz de Compromiso, porque, bueno, ver aquí municipalización cando vostedes son, non sei se se converten ahora ao comunismo, cando vostedes son privatizan hasta el aire que respiran, e ahora veñen aquí con estas cuestións de que lle teñen un terror absurdo, un terror terrible ao público, e veñen aquí con municipalizar. Eso que veñen a decir o Partido Popular, pois é un pouco cómico, por decir así. Pero, bueno, xa digo, constatando e referíndome tamén ás palabras que dixo o portavoz de Compromiso. Nos decir que, bueno, nós tamén constatamos que, efectivamente, primeiro ten que haber unha lista de institucións suficientemente efectiva e que sirva para o que debe servir, unha lista de institucións suficientemente amplia da que se poda tirar e se podan sustituir as compañeras, as traballadoras do Servicio de Ciudadano Fogar. E, lógicamente, bueno, sí, aí eu cuestiono a veces eses criterios que se establecían, que xo dixen en algún momento, relativo a que non poden ser os mesmos criterios, hai que brujulear na legislación de maneira que nos permita, non pode haber os mesmos criterios a hora de mandar unha persoa que traballa 15 días e dicir, ahora, en 6 meses non la llamo, porque non poden ser os mesmos criterios dunha lista de 50.000 persoas da Xunta que dunha lista de 10 ou de 20 dun concello. Ten que haber
unha normativa que realmente permita que unha persoa traballe 15-20 días e cando sexa necesario volver chamala, este operativa para volver chamala, non ir a nevera. Como se foran, eso é unha cousa que eu nunca entendín e que, desde logo, entendo que efectivamente ten que haber resquicios legais que permitan que eso sexa distinto. E, desde logo, bueno, o tema da empresa privada, pois ten que ser, se non hai outra alternativa, lógicamente hai que ir onde haxa que ir para atender a xente que está dependente e que está nunha cama. Eso é evidente. Sexa como sexa. Ou se vamos co público, ou vamos co privado, ou vamos con la madre del señor, pero o servicio hai que prestalo, como sexa. Eso está claro. E bueno, sí, decían que, bueno, que si dúas traballadoras, de que si había que... Bueno, a ver, eu creo que hai que buscar as alternativas, eu coñezo, non vou entrar agora en esa cuestión, pero, bueno, na segunda intervención. Muchísimas grazas a vostede. Ten a palabra a concelleira de Servicios Sociais, dona Elizabeth González. Boa tarde a todos e a todas. Vostedes falan da creación dunha bolsa de emprego eficiente con sistema de actualización de méritos semestral ou anual do persoal incluído na mesma. Comentar, que xa estábamos falando, de que xa existe unha bolsa de emprego eficiente. Eu non son técnica, non fixen esas bases, entonces supuxen que esas bases son correctas. Entonces, repito, non son técnica e as bases están aí. Esas bases, bueno, publicáronse no seu momento, foron consensuadas nunha mesa, entonces non teño nada máis que dicir con respecto a eso. Son con carácter anual e, como ben dixo vostede, pois están paradas por estabilización de emprego, non? Entendo que é así. Tamén din de ter en conta a duración das sustitucións á hora de realizar os chamamentos. A cobertura das incapacidades temporais ten, como o seu nome indica, carácter imprevisible. Ninguén sabe cando se vai a producir unha baixa dun auxiliar por calquera enfermidade común, gripe, etc. Nin canto tempo se vai alargar a total duración da persoa afectada, polo que non é posible vincular duración das sustitucións á orden da listaxe, cando a merma se utiliza para a cobertura das vacacións, permisos e ITER das auxiliares. En relación á solicitude de iniciar unha avaliación por persoal técnico sobre posibles causas de incapacidade temporal que poidan derivarse deste tipo de posto de traballo e así poder actuar sobre as mermas. Comento ou infórmolles que tras contraste de datos coa Secretaría do Concello, o número de baixas do ano pasado 2022, hasta agora mesmo temos 2 baixas, máis ou menos eran por mes, baixas pequenas que estaban prolongadas, ahora mesmo temos 2 baixas, digamos, 2 baixas ao mes porque están cada mes de baixa. Ahora mesmo hai 2 baixas de longa duración, non temos a nadie máis de baixa. Tamén desconhecemos os motivos, non nos podemos saber. Os cales poden ser de saúde, persoais ou que nada teña que ver con outro tema, non nos poden saber. Tamén non é posible prever as distintas causas de incapacidade temporal cando foron producidas por motivos diversos. Conclusións, se temos en conta os meses de xaneiro e febreiro que foron meses onde había COVID do ano 2022, durante o resto do ano os procesos de baixas foron esporádicos ou normais. Podo despois, bueno, teño aquí unha pequena chuleta. Os únicos procesos de baixa médica de longa duración do ano 2022 eran 3, perdón, dixen antes 2, eran 3, dos cales unha xa está en situación de alta e agora mesmo, repito, só temos as 2 auxiliares de baixa de longa duración. Por outra banda, na actualidade, o Servicio de Axuda no Fogar do Concello de Barbadás está funcionando con total normalidade, dando cobertura con auxiliares de axuda no fogar aos servizos asignados ás distintas persoas en situación de dependencia ou libre concurrencia. Cando se produce unha ausencia da auxiliar asignada, vacacións, permisos ou ITs, e que en ningún caso se recurriu á contratación das mesmas a través da empresa privada, salvo que non constaran candidatas disponibles na listaxe por estar traballando para outras entidades ou a listaxe estivese agotada. Despois sigo, perdón. Vale, gracias. Pois ten a palabra dona María. Bueno, o que sí que sabemos é que non se está traballando ca bolsa, estánse dando os puestos de traballo, estánse cubrindo ca empresa privada, eso sabemos, lo temos constancia e é así. Tamén temos constancia de diferentes protestas de usuarios, a cuales nos dicen que mandan xente nova e sin experiencia e non teñen nin idea das tarefas que teñen que, das tarefas ou cuidados que teñen que dar.
Entonces, a miña pregunta é que tipo de información se lle dá a un auxiliar cando vai a un domicilio? Quen dá esa información e cal é a información que se dá? Usted dice que son 3 baixas, e esas 3 baixas quen as está cubrindo? Porque a lista, a número 1 non está traballando. Traballou no ano 2022 3 meses. O resto do ano quen cubriu todos os días de vacacións, asuntos propios, as baixas, todo. Tamén queríamos saber eso. Vale. Espera que me perdí. Para que o servicio funcione, o Partido Popular propón reunións periódicas con auxiliares, atendendo así as súas necesidades derivadas do traballo. Un equipo tamén multidisciplinar con reunións periódicas tamén para atender as necesidades dos usuarios. O que sí que teño claro que eu creo que se todos reman na mesma dirección, o servicio vai adiante, e aparte que creo que é un servicio moi agradecido. Pero, bueno, aquí cada un vai ao seu, os usuarios chaman por teléfono dando as queixas da empresa privada e ainda se ten máis que decir. Cando chaman para decir que están contentos, porque sí que é verdad que todos concordan en que están moi contentos co persoal da bolsa de traballo do Concello. Pero que, claro, ya teñen 2 días e os 2 días quítancho. Entonces, quero decir, non podemos estar a bailar desa maneira que cada día chegue un novo e encima chega un novo e sin darlle pautas de traballo. Todas concordan que sí, nesa casa tes que faer un aseo e tes que limpar. Creo que teño que limpar. Bueno, moitas, creo que o servicio ten demasiadas carencias para un servicio bastante fácil de cumplir, porque é un servicio vocacional, quero dicir, a xente que traballa nesto é por vocación, a maioría dela. De feito, eu conozco a diferentes persoas da bolsa, son por vocación. Vale. Contestarlle ao señor Sarín. Cando foi concelleiro de Servicios Sociais, contratou un ETT cando era ilegal e cando esta empresa non estaba autorizada para prestar servicios sociais. Usted estuvo tamén gobernando con este grupo político e era un desastre. Era un desastre, o sea, si ahora hai queixas daquelas eran María, ten que rematar. huelgas. Se deu tempo. Moitas gracias. Don Ramón, corresponde a vostede porque a súa compañeira está ausente neste momento. Está. Non yo digo, vémolo. De que estuvera tamén o que respondía. Tamén. Tamén. A ver, aquí o Partido Popular pon en dúbida un montón de cousas. Eu non sei se realmente falaron cunha persona con un montón delas ou, a ver, non sei que porcentaxe da xente que traballa no servicio. Pero, bueno, volvo a repetir o mesmo. Estamos asumindo unha competencia que é da Xunta de Galicia. A competencia autonómica. E logo despois, pois mire, pasa... Aquí pasa o que pasa en todos os traballos. Eu se vou a un traballo a un cliente, se lle vou eu, está máis contento que se lle vai outro. Pero claro, é que o servicio de axuda no fogar, que tiña que ser competencia da Xunta, que tiña que prestar a Xunta ou dividido en comarcas, aquí non vamos a ter un traballador. Eu poñome no caso que eu fora concelleiro de Servicios Sociais, que non collía ese cargo nin lou. Vamos, collería calquer concellería menos esa. Hai que tamén dicir que hai xente que pretende que lle vai a mesma persoa sempre. Eso é imposible. Eu non sei de que estamos falando aquí. Entonces, eu creo que é un servicio que deberíamos poñer todos da nosa parte. Tanto políticos, responsables da área, os propios pacientes, o sea, as propias persoas que reciben ese servizo, é que deberán entender os propios traballadores. Entonces, para que algo funcione, ten que funcionar todo, pero eso é que estamos como que a sanidade pública. Se nunha empresa traballan de 10, traballan 6, escaqueanse 3, despois maleanse outros 2, a empresa vai a pique.
e logo o director, o jefe da empresa non pasa por ali, acabouse. Aquí todos son protestas. Para iso tamén é porque ten que ter a dedicación exclusiva o alcalde deste concello ou alcaldesa. Porque así vai todos os días e preséntase por onde os veciños e mira onde están os seus traballadores e mira como se presta o servicio e está ao tanto todos os días do que se fai neste concello. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Ten a palabra dona Fina, non? Don Serafín ou don Carlos. Sí. A ver, así moi breve, pero bueno, a ver, en principio eu vine a decir que efectivamente sendo coñecedor e entendendo que efectivamente o grado de profesionalidade que hai dentro do servicio de Ciudadano Fogar e as traballadoras, o seu grado de profesionalidade é moi correcto e moi concreto ao respecto, porque na comisión informativa se falou de que se iban ir 2, se iban ir 3, se iban ir non sei cuánta xente, non teñen que ir de recreo a unha casa ten que ir unha persoa, e non ten por que ir unha tal. Entonces, porque o grado de profesionalidade é evidente e van a resolver a contingencia que teñan en ese domicilio. Despois, ao respecto de que parece que non se quedou absolutamente claro, é dicir, o BNG posicionase por a lista e finalmente por a empresa, como última alternativa, pero desde logo nos vamos sempre cos traballadores, ca lista de sustitucións e finalmente tal. Bueno, se me ven a decir de que eu fixen, bueno, eu que fixen aquí, eu fixen o que puiden facer no seu momento e o que acaba de vostede dicir, o fixo este concelleiro no seu momento, non é bo ahora que justificar o meu traballo no anterior mandato, pero fixo un amparado con informes e con reflexións de habilitados nacionais desta casa. Non se me ocurriu a min, ocurriuse a xente que é habilitado nacional. E que, bueno, cando falan ao respecto de usuarios que piden o cambio de auxiliar, é dicir, a xente tamén, eu creo que tamén hai que facerlle ver que, efectivamente, pois, non é un servicio público e que calquera traballadora que vaya é perfectamente competente para resolver esa cuestión. Si queren ir a unha empresa privada e pedir que le vaya o Marilyn Monroe pois perfecto, pero en este caso vai a ir a traballadora que corresponda en esta cuestión e que é perfectamente válida para defender o seu e que é perfectamente capacitada para esa cuestión. E iso é o mellor que a veces non controlamos ou non o valoramos, non? De acordo? E, bueno, queixas da empresa privada. Bueno, a empresa privada hai que buscar tamén, eu entendo que o teñen, pois unha empresa que sea absolutamente competente e responsable e se hai que tirar dela, que sexa eficiente tamén no seu traballo en coordinación co Concello. Nada máis, gracias. Moitas gracias, don Serafín. Ten a palabra, neste caso, dona Elizabeth González. Bueno, decir, foron garantizados todos os servicios asignados por distintos usuarios, que é o que nos manda a lei, contratando a sustitución de ITs cando foi necesario, instituindo as vacacións coa propia lista de auxiliares, tendo un informe emitido de Secretaría, onde consta co brau pasado, 2022, contratáronse a 2 auxiliares para cubrir as vacacións das nosas auxiliares, aos 15 días unha renunciou, porque por outra mellora do outro posto de traballo, quedámonos sin lista de emprego, sin bolsa. Entón, menos mal que tiñamos unha empresa, senón, a ver como cubríamos as vacacións das traballadoras. Se o queren, podo pasar, emitido por Secretaría, porque realmente solicitei, non? Entonces, bueno, sin recorrer a ninguna contratación extra a empresa privada, soamente nos casos de que alistase este baleira ou que algún usuario non queira mover o seu horario establecido por ausencia imprevista da súa auxiliar habitual. O sea, que temos que adaptarnos ás peticións horarias dos usuarios. Vou explicar un pouco da empresa. A empresa licitouse fai un ano, por 2 anos máis un, é unha empresa licitada por X horas. Esas horas danse todos os meses. Que pasa? Que xa hai un usuario que está ingresado ou vaise 5 días para casa dun familiar, que das unhas horas. Esas horas dámosllas a unha ausencia. Entón, non estamos tirando institucións porque parece nos deixaron tanto tirar dinheiro público, cando podemos ir tirando da empresa que se temos unhas horas. Non cubrimos, pero estamos dando servicios todos os días. Non estamos deixando a xente tirada, estamos cubrindo todos os servicios. Non hai un usuario que diga queixas, teño que dicir, non sei se as hai por escrito, as que chegan contéstanse. Se as hai, pois que nos pagan chegar por escrito, porque realmente non as temos. Que dicir, falan de reunións periódicas cas traballadoras. Teño que dicir que a coordinadora do Servicio de Axuda no Fogar fala
todos os días cas súas traballadoras e pasan prácticamente todos os días e tamén hai reunións con elas. Que dicir, pois que todas as persoas que traballan na área de servicios sociales están facendo, para min e para nós, para todos diríamos facelo así, están facendo unha labor estupenda, sempre tratando de dar o mellor servizo a calquera persoa que o necesite de xeito inmediato e contestando sempre a súa pregunta que fixeron, contestando a pregunta que fixeron outro día nas comisións de 6 grúas. Sí, señores, temos 2 grúas que ahora mesmo están en casa de 2 domicilios e non hai ninguna petición por escrito, nin chamada, nin por escrito, nada, de que faga falta ninguna agora mesmo, que os sepamos. E se temos 2, están usando agora mesmo. Sin máis, nada máis. Gracias. Moitas grazas, doña Elizabeth. Dona María, ten un minuto. Bueno, quero decir, nós trasladamos isto porque tuvemos diferentes chamadas de usuarios. Estáse cubrindo ca empresa, está mentindo cando dice que se están cubrindo 5 días porque se foron de vacacións, non, estáse cubrindo ca empresa unha baixa que foi unha reincorporación, colleu vacacións e depois colleu baixa. Entonces, eso xa é o primer error, mentir. Eso é unha mentira. Vale. Non se está movendo a lista desde o mes de finales de outubro, principios de novembro, non se volveu a chamar máis da lista e sí que é verdad que se está cubrindo todo con tal, ca empresa privada. Despois, dicen que claro, que a xente, os usuarios teñen que saber que non lle vai ir sempre a mesma persona, e eles son conscientes deso, pero mire, eu si cando teña 80 anos me teñen que vir bañar, eu podo coller confianza con 2, 3, 4, pero se cada día ven unha, as miñas intimidades tampouco me prestaría enseñarllas a cada un que ven. Quero dicir, é un servicio que necesita unha dedicación para a axuda das actividades da vida diaria e non podemos meter na nosa casa cada día unha persona, cada día presentarlle a unha persona, cada día dicirlle as funcións que ten que facer a unha persona, porque a mitad delas que chegan, outro día comentábame un señor, díxome que chegou unha pobriña que eu dixenlle se era maior de edad. Porque aquelo daba pena. Non sabía ni como coller unha escoba, quero decir. A ver, son persoas, non son animais, Leva un minuto 35. Mire, non me tomo tempo, pero son breve tamén. Breve, mire, hai unha cuestión que hai que distinguir claramente. A primeira cuestión que hai que distinguir é que aquí, cando falamos de municipalizar un servizo, é que este servizo é un servizo que se chama impropio. Este servizo, como dixo, ben dixo don Ramón, non é unha competencia municipal. Igual que non é unha competencia municipal, unha gardería municipal, un polideportivo municipal ou similares. Por que corresponde, isto correspondería á Xunta de Galicia ou á Diputación, que esos servizos están transferidos. A Xunta de Galicia resulta que sí que colabora co Concello, cede ao Concello ese servicio, pero resulta que sufraga unha parte. Unha parte. Ademais, co agravante de que o Goberno Central sí que, durante o estado de alarma, sufragou e suministrou e proporcionou fondos adicionais para estes servizos, pero a Xunta de Galicia destinounos a outros servizos. Pero, bueno, eso deixémolo aí no aire. O que é certo é que é un servicio impropio para ser prestado polo Concello e o que tiña que ser prestado era por a Xunta de Galicia. Ben, as bases foron aprobadas conforme a algo, a un documento elaborado pola secretaria que estaba no seu momento ou as que estaban no seu momento. Por lo tanto, cínguense a toda a legislación vixente. E foron, ademais, negociadas en reunións sindicais, como se negocian todas as bases desde que estamos nós no goberno e incluso no seu momento co bloque. Cousa que vostedes nunca fixeron. Non o digo como crítica, sino como unha realidade, porque foi así. Aquí nunca houve prácticamente bases de contratación. Hainas. Estas bases cúmplense, cumplen ca legalidade e cumplen coa legislación e cumplen cos criterios que marca a Secretaría, que non somos os técnicos na materia, para nada. E refirme as bases. E aquí, o usuario é que pode haber queixas, sí que pode haber queixas, pero como pode haber queixas noutros servicios, e quero falar con cariño dese servicio desde o momento en que son persoas maiores, necesitadas, con carencias, que necesitan incluso de afecto en moitas ocasións, pero a miña nai estuvo nunha residencia xeriátrica, vou poñer ese exemplo. Ela, por exemplo, tiña de apego a unha persoa determinada, e o día que esa persoa determinada non a podía atender, botaba de menos, porque esa persoa tiña vacacións, porque esa persoa estaba enferma, porque esa persoa tiña asuntos propios. Pois o mismo ocurre no Concello.
Eu comprendo que os usuarios e as usuarias queiran ter unha única persoa que as atenda. E máis si lle teñen cariño e si os tratan ben, como é o caso. Pero en moitas ocasións hai que tirar da empresa para suplir esas vacacións e ao mellor, hoxe, esa persoa que atende a ese usuario ou usuaria está de vacacións. Ven alguén desa empresa. Ao cabo de 15 días ou de un mes ten un asunto propio, ou 3 ou 4, volve outra persoa diferente. Iso ocurre porque non é un servicio a carta. Non é un servicio a carta, ese é o problema. O gallá fora un servicio a carta. Non estamos en debate, a última intervención. Pode preguntalo no final si quere. Pode preguntalo no final si quere. A última intervención e non vamos a entrar en debate que non é un guirigay, como dixemos. Si quere, fai unha pregunta ou ben verbal ou ben escrita ao final e respostarase como que procede. Eu que estou explicando, vacacións, APs, baixas, ocurre eso, non hai moito máis. Estou seguro que os veciños e veciñas de Barbadas están satisfeitos, os usuarios e usuarias, quero dicir, están satisfeitos co servicio, pero con esa carencia, entre comillas, de que non pode ter unha atención por unha persoa específica, e que ten que haber suplencias, e que as bases foron feitas conforme a legalidade, a unha negociación sindical, e que a bolsa cumple tamén cos criterios que están marcados por lei. Votos a favor da moción. Abstencións? Ramón? Creo que votou a favor. En contra. Eu pensei que votara a favor. Pensei que en votos en contra. A ver, repetimos a votación. Votos a favor da moción. Abstencións? En contra? Pasamos ao turno de rogos e preguntas. Rogos, empeza o grupo mixto. Eu, un solo. Rogolle a autoridade competente deste goberno que se poña en contacto co responsable da Diputación competente tamén neste momento, porque xa van 2 ou 3 veces que gastan os cuartos ali, a que dunha vez por todas o fagan ben. Entonces, que arranquen os pasos que hai en Piñor e os fagan conforme a normativa que explica moi ben o Ministerio de Fomento como se deben facer. Moitas gracias. Pino marchou, non? Sí. Sí. Vos que ora novedade. Xa, porque iso é urxentísimo. Algunha pregunta máis, non? O Bloque Nacionalista? Sí. Eu podo contestar. Un rogo unha pregunta. No, pero eu quero facer unha aclaración e aproveitando que temos aquí a diputada de Infraestructuras, decirlle que, que ese documento, non sei se o firmou o alcalde, eu firmeino como conselleira de Urbanismo, xa foi dirixido á Diputación e xa se lle fixo chegar o problema de inseguridade para automobilistas e vehículos en 2 dos pasos, por o menos, pero xa lle dixemos que revisaran todos. Pero iso xa teñen que saber iles porque os camións de Diputación Provincial pasan todos os días, as brigadas pasan todos os días por Piñor, xa o sabían porque xa os temos visto nós. Pero, xa maravilloso que o diga vostede e eu confirmolle que o Concello envioulle o escrito. Chegarán? Non sei, ao mellor chegan para o 28 de maio. A parte de que o arranxe, non. O que lle prego é que a responsable ou responsable aquí, técnico, o día que os veñan a arranxar, que este ali presente, diante do encargado, é que coa documentación como se deben facer eses pasos que está na página web entre vostede do Ministerio de Fomento ou que manda as directrices de como se fan, é que ellos fagan facer como hai que facelos. Non como fixeron hai 3 anos, gastaron os cartos e volvemos telos que facer outra vez. Ese é o problema. Hai que estar ali, hai que ir ali ese día. Bloque Nacionalista.
a verdade é que non puido, non se tuve a ser un problema técnico e, bueno, iba a registrar un escrito farino mañá, pero, bueno, o comento. É un rogo a necesidade de colocar unha baranda de protección nas escaleiras do campo de fútbol dos Carrís que permitan, pois, gañar en seguridade as usuarias e usuarias dos graderíos, vale, porque reclaman isto e entendo que do recibo pois facelo. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Partido Popular, por favor. Si, é unha pregunta. Quixéramos saber, os veciños queren saber como vai a redacción do proxecto para a reparación do tellado da iglesia de Loiro. Como vai ese tema e cando se lle vai trasladar a patrimonio, porque, a ver, cando digo isto, é porque, como a todos sabemos, a nivel público, en xornais, en televisión, saliron veciños reivindicando ese arranxo e confirmaron, manifestaron, que o Concello de Barbadás se había brindado a redacción do proxecto e a mandaría un arquitecto técnico. Queremos saber como está este tema, como está a redacción dese proxecto. Eu Nada máis, gracias. ahora mismo non lle podo decir como está exactamente, que quen se encargou e quen se brindou, ademais, foi a parelladora municipal, pero tamén lle recordo a vostede, que é veciño de Loiro, que é un elemento patrimonial da igrexa, do bispado, polo tanto, é que non tería que facer o Concello. Non tería. A pregunta da No, a resposta é clarísima. A resposta é clarísima. A resposta é clarísima. A resposta é clarísima porque é así. Se se brindou ela a facelo, as manifestacións públicas nos medios que fixeron os veciños iban nesa liña. O Concello de Barbadás brindouse a mandar un arquitecto e redactar un proxecto. É dicir, patrimonio non dá permisos, patrimonio valora un proxecto, nada máis. o que diga os medios de comunicación, preguntaron a min, e saliron esas palabras. Non, eu pregunto a vostede, don Manuel, precisamente, eu pregunto a vostede, saíron palabras miñas nos medios de comunicación en relación a eso. Eu estou preguntando, porque acaba de nomear vostede decisión da aparelladora municipal. Dicen que Sí se ou non? brindou. Pero ella trabaja sola. Bueno, Eso non é unha cuestión miña. a pregunta está feita e a aclaración tamén. Gratuito, Tomamos por exemplo. nota da aclaración. Gracias, señor alcalde. Moitas grazas. E pois, levantada a sesión. Moitas grazas a todos e a todas.